O perfil físico de Mr. Campos era como de Castelao, curvo, lanzal, escorrido, o xusto para se manter en pé. Mais o seu lado moral era rico e variado como o presuposto nacional dos Estados Unidos. Malo como o demo, máis intelixente que un ordenador persoal, con máis datos que todos os libros da biblioteca, cruel e despiadado como o mesmísimo Lucifer cos seus inimigos e tamén cos amigos cando lle saía do pouco cu que tiña. Rapidísimo coa estilográfica, igual que coa lingua, convertía calquera mantel nunha historieta cómica e calquera reunión nunha tertulia fermosamente destructiva do groseiro. A súa sensibilidade, máis fina que a variña dun barómetro, sufría terriblemente ante o vulgar. Xesús Campos, co seu aspecto un pouco artioesclerótico, foi, no seu paso por Televisión de Galicia, unha solución eficaz contra este mal. Sen complexos, sen imitar a outras televisións que imitan a outras televisións que se imitan a sí mesmas, este pertinaz guionista loitou contra a pertinaz sequía televisiva, botándolle imaginación, intelixencia e, ante todo, moito morro. Os seus traballos non son perfectos técnicamente, porque había poucos cartos e pouco tempo, pero eran frescos, vivos e nosos. Neste vídeo presentamos algún deles por orde cronolóxica. É unha visión aguda e vertixinosa de Galicia, non si? Amor, que te pille un carro, que te parta un rayo, que te mate o tren. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué hay? Eres Antonio, tú, ¿no? Antonio, sí. Mira, que te vi hacer el cursillo el otro día y me parecía que te iba bien la voz para este papel. ¿Vas a hacer ese tío? ¿El del fusil? Sí. Vale. Ese de vaqueros, la ¿El película. de vaqueros? Sí. Hombre, yo no sé si me irá el timbre, porque muchas veces dicen que mi timbre para los vaqueros no va muy bien. No te preocupes para nada, que eso son paranoias de por aquí, de por la casa. Yo vi la película y sé que te va el timbre muy bien. Además, a mí los timbres muchas veces de los originales no me gustan. A mí tampoco. Los americanos me meten así un toque que no me va. Entonces, es el 17. Ley 17. Exactamente. Está usted arrestado. Esa es la historia, ¿eh? Entonces, ¿lo ensayas? Sí. A ver cómo le va. Dale, oíste, un duro, ¿eh? Vale. Un duro del oeste. Está usted arrestado. Ya lo tengo. Va, a ver un ensayo, Mari. Dale aquí a ensayar al tío. Entonces... Bueno, perdón, Va. es que a ver... Otro, va. Venga, va. Está usted arrestado. Bien, a ver si me lo encajas un poquito más. Vale, pero fíjate una cosa, abre la boca y no dice nada. Ya, pero este actor tira mucho para sí, ¿entiendes? O sea, primero levanta el fusil, luego el tío abre la boca, es muy de los americanos, además. Y después dice, está usted arrestado. No. ¿Sabes qué me parece? Que te va un poco larga la Va frase. un poco largo también, y sobre todo que los actores estos no nos ayudan nada, porque claro, hacen gestos ellos, y no hablan... Exactamente. Métele, espera, dile... Johnny, ponte quieto. Ponte quieto. Deja una pausita en el medio, ¿eh? Queda mejor, Para que... ¿no? Sí. O sea, una pausa. Johnny, ponte quieto. Pero no bajes. No bajo, Johnny, no. pausa, ponte quieto. Más duro, Dale, claro. ponte duro porque la situación es tensa. Levanta el fusil. Johnny. No te levanta el fusil. Ves, abre la boca y no dice nada. No dice nada. Vale. Y después, Johnny, pausa, ponte quieto. Y Haz la prueba así, como te Poco digo yo. control estos actores de los gestos. Venga, Controla va. ahí. Sí. Dale un ensayo, Mari. Va. Johnny, ponte quieto. ¿Te atreves? Sí, me atrevo. A doblar. Doblando, venga. Shh, silencio por ahí. Atento, ¿eh? Sí, Cuando veas la lucecita. ¿eh? vale.
Doblando. Johnny, ponte quieto. ¡Me vale! Ahí quedó de duro, Niquelado, chaval. ¿Ves? Te quedó niquelado. Oye. Oye, muy bien. Mira, y decían que no me iba el timbre de voz para los vaqueros. Te va, fenómeno. Por no tío. probarme. ¿Tú cuánto tiempo llevas doblando? Doblando, hombre, contigo es la primera vez. Yo hice el cursillo hace 15 días, Pero, ¿sabes? A mí no me compensa. Porque, mira, te voy a contar. Yo vengo aquí por las mañanas, pagan 3.000 la convocatoria, me pagan los 6, tal. ¿Qué gano? 15 o 20.000 pesetas en una mañana y casco la voz al final. Llevo yo, ¿y qué te voy a decir yo? Que llevo dirigidas cientos de películas. Llevo aquí desde las 8 de la mañana. Sí. ¿Tú crees que me compensa estar desde las 8 de la mañana hasta las 2:30? A lo mejor con 200 takes por 30.000 pelas. Nada. Así de lunes a viernes. Hombre, claro. Termino aquí agotado. Por 30 Claro. billetes. Bueno, diario no por la mañana. Bueno, si vengo por la tarde es más, claro. Pero, A tío, mí si vienes por la noche más, pero no va a estar todo aquí todo el día. lo que había que pedir era el convenio como en Madrid. Porque aquí no nos cotizan como en Madrid. Ay, no que- nos tienen considerado. Que nos convenga a nosotros. No nos conviene a nosotros también porque así no se puede. A veces sacar. no valora nuestro trabajo, porque el nuestro es mucho más difícil que el del actor que lo hace. Porque a mí me dicen, haces tal papel y lo hago tranquilamente, pues soy yo el que lo hago. Pero si le tengo yo que poner la voz a otro, eso es un choque. Me discutían, hombre, me discutían el otro día aquí que no. Hombre, Me claro. discutía un tío que no es actor, claro, me Claro. discutía. Oye, tío, que es que ese tío cuando hace un gesto y cuando quiere mete la boca. Pero aquí hay que meter la boca, meter la vocecita, que le quede bien y luego adivinar el espíritu Y de él. nos engaña. Y, fíjate, y este actor tiene hecho más películas, que a mí me suena. Y sigue haciendo Yo gestos ahora de mismo esos, no me acuerdo del nombre, pero sí, bueno, yo lo vi también más. Es de Los tíos esos- para los nombres de las de películas. esos americanos. Oye, Toño, te llamaré más veces, ¿no? Vale, cuando quieras, Gracias por venir, chaval. De nada. Hasta luego. A ti, ¿Qué? Empezamos. Hola, moi boas tardes, señoras e señoras. Damos comenzo unha vez máis a nosa programación especial de formativa da Televisión de Galicia, cun extenso surtido de noticias chegadas recentemente a nosa reducción. Reducción informativa, claro. Permanezan atentos ás súas pantallas. Moito obrigado. Moitas gracias. Fai moito frío. Vale? A ver que vai ser isto. ¡Epa! ¿Qué pasa, Toñito? Perdona, Cholo. Pásame un par de cuponazos. Quedéme sin ales. Ai, numerito de la suerte. Gracias, Cholo. Ois, Eh. a ver que pon aí o papel na folla cultural. ¿Qué quieres ver a televisión? Aló, cultura, amigo. Pois a ver, na cultura. Vai haber un novo programa. Chámase Visións. E ti miráchelo? Home, non o mirei porque non empezou aínda. Da, eso de que vai? Vai de cultura, de que vai aí? Non haberá que botarlle unha ollada. Home, a ver que vai ser isto. Mi hora tira! Señoras e señores, hoxe non está connosco Isaac Díaz Pardo, nin Alfredo Conde, habitual contertulio deste tipo de programas. Temos, sin embargo, a un home sen o que a historia de Galicia sería dificilmente explicable. É poeta, ensaísta, narrador, científico, industrial, empresario cultural, investigador, autor de innumerables cartas ao director e relatos impublicáveis para as revistas especializadas inexistentes. Compracémonos hoxe en ter no noso programa a don Carlos Cameselle. Boas noites, don Carlos Cameselle. Don Carlos. Carlos.
Carlos. A ver que vai ser esto. Bueno, amigos, chega o momento da despedida. Toni e Beni se van, pero será hasta a próxima semana en que haberá unha nova programación. Haberá de todo. Haberá deportes, telefilms, telenovelas, música, entrevistas, noticias. Non se olviden... Bueno, vale, a ver que vai ser esto. A ver que vai ser esto. Tienes Tienes chaval. Adiós, amigos. A ver que vai ser esto. Toni, a ver que vai ser... Vale, tranquilo, que non pasa nada. Antes de continuar, vamos a facernos unha composición de lugar. Estamos situados aproximadamente no mércores. Non é imposible. O mércores presente non é. Debemos estar no xoves ou polo menos no mércores. Está acabando o mércores e empezando o Bueno, xoves. unha cousa así. É igual, como nos presentamos de domingo a sábado... Bueno, vale, pa ti pola noite e pa min pola mañá. O importante é a armonía no traballo. Sorpresas. Sorpresa na nova programación desta semana. Este día ven en blanco, non hai programación. Se ven en blanco é que non hai nada. E entón a min... Evidente. Xa podedes apagar o televisor e o interruptor, que non vai haber nada. Descanso para a persona. Pero unha cousa, se tormenta con aparato eléctrico, é importante desenchufar tamén do chufe, non só apagar o... Queridos Tocho e Mocho, Mocho e Tocho, estades trabucados, non hai erro ningún. Simplemente é unha parrilla de ensayo. Parrilla. Primeiro, parrilla yo vas decir a outro. E segundo, se a mí me ven a programación en blanco e que non hai nada que emitir, e eu digo tal como é. Ora ben, se facedes isto para fastidiar a Tocho, tranquilos. Acabouse todo, xa non falo máis. Rectifica, colega. Rectificare de sabios, Tocho. Nada máis que quero decir un par de cousas. Hai moito mimo pa Toni, pa Beni, pa Remy Seso. Chavalites por aquí, maquillaje por aí, palos non hai nada. Xa o sei, pois que lles aproveite. Esas cousas non lle interesan aos Outro telespectadores. día han de ver por medio mundo. Son cousas internas. Bueno, ainda máis que quero decir unha cousa, me chamo Tijeritas e me apellido Cortando. Tes unha lengua que non chamo cortar eu. Aquí corte. Tate calor. Págade a camariña, que nada. Sí. Tamén aquí, na televisión de Galicia, temos mosca, non faltaba máis. Pero non é todo, pero non todo é tensión e enconamento a pesar da crise do Golfo. Non falamos, naturalmente, do sinvergüenza, senón do Golfo Pérsico. Decimos que a pesar da crise do Golfo, a pesar da tensión internacional, a pesar da caída da bolsa, a pesar da derrota do Deportivo e a carreira armamentista, afortunadamente hai síntomas de que un novo estilo comeza a impoñerse nas relacións políticas. E xa nada máis, saúde e sorte para todos de parte de Beni Guzmán. Sí, saúde, amigos, de parte de Toni Bermúdez. Chao, Beni. ¡Abul, Toni! ¡Guau! ¡A ver qué va a ser esto! Non sei se me mexería, estou moi mollo. Non, porque te enfadas. Ai, Ahora que está inquieta, por qué? Pero que preciosidade, rapaiguiña, que bonita. Pero canto tempo ten? Ten 20 días, toma, dalle Ai, un biberón. Dios mío, Ten qué cuidado bonito. que se atraganta, Está mal da A garganta. ver, os teus ollos. A ver, os ollos. Son os teus. Os ollos son os teus. Sí, son bonitos, entón. É unha preciosidade. Home, Ai, que bonito. Pero a ti tamén se parece na frente, Ai, parece, a mí non me compliques a vida, Tocho. Bueno, non vamos me compliques a discutir. vida. Vale. Ois, como lle vas chamar? Eu que sei, ainda solo ten 20 días, está por bautizar, Pero hai que poñer un nome. Sí, pero estaba esperando a que viñeras ti. Porque ainda non sei ben quen é o pai, se eres ti ou son eu. Bueno, non digas parvadas. Falei outro día con Remedios, cando lle meto unha prueba de sangre, vamos ver quen é o pai. Parece Ángela Chani, ti pareces Ángela Chani. Bueno, sí, vale. Bueno, como lle vas chamar? Non sei, un nome galego, bonito, que sone ben, que teña musical. Vanessa. Vanessa. A ver como sona. Vanessa, non hai nada máis que Vanessa. escribir. Vanessa. Bueno, Vanessa é bonito. Vanessa é precioso. Ese é da parte do norte, toda. Vanessa. Bueno, dalle o biberón a ver se ahora... Pero mira aquí, Mira como abre pero os que ollos. criatura, como Mira como abre os ten unha ollos. voceciña tan bonita. Vanessa. Bueno, e espabilada... Espabilada? Espabilada de carai. Sabes onde noto eu? Onde? Na televisión, cando a poño frente á televisión, e iso que aquí non se mira moi ben, pero na galega... Mira, está que atenta. mira como chupa. Sí. É o que máis gusta da televisión que A televisión, verdad? Pero As cabeceiras e os dibuxos animados. Os dibuxos. ten que estar afogándose de calor, Sí, home, si, quítale as mantas. Ai, que pernas máis bonitas. Xa che dixen eu que me mollaba, fíxose todo por ela. Porque a ti non te conoce. Mira.
Pero... Qué preciosidad. Pois sí, os dibuxos animados gustanlle todos. O programa de Super Amigos. Super amigos. Quieta. Quítale as mantas. Quieta, Vanessa. É que ten moito calor. Ten moito calor. A ver, poña a televisión. Tacho, estás asfixiando a criatura. Poña a televisión. Ti non estás acostumbrado a andar con criaturas. Bueno, que te pasa? Pero me pasa, caída para dentro que a pobre está aí. Sí, vamos a máis ver. calor. A ver, Vanessa, ven aquí, corazón. Vamos a mandar Super Amigos. Dame a mandar Super Amigos. A ver como se vai a televisión. Ai, que criatura, mira como chama. Tocho. Ah, chama polo pai, porque vai Tocho. chamar. Veña, vamos, Tocho, vamos. mira, que preciosidade. Tocho. Un, dos, tres, sí. Basti. Un, dos, tres, sí. Boas tardes. Segundo declaracións efectuadas polo presidente da Asociación de Charcuteiros da 8ª Rexión Militar, os presupostos deste ano para a Comunidade Autónoma Aragonesa supoñen un incremento do 13%, que supón un importante incremento, dado que interesa a parte contratante da primeira parte, considerada no seu día como a parte contratante da primeira parte. Sí. Va. Ei, estas declaracións en palabras do vicepresidente da Xunta, primeiro adxunto da Federación de Cornisas Cántabras, constitúen un pequeno paso para un home, pero un cualitativo e importante salto para a colectividade de canguros de Sydney, Australia. Noutro orden de cousas, pasamos a informarlles os últimos acontecementos na nosa comunidade, afectada todavía aínda polos brotes lacrimóxenos derivados da nosa programación autonómica. Oye, Chacho, súbeme monitores, Chacho. Que no, que va. Entra bloques series. Mire. Hola, moi bons días. Segundo o derradeiro informe dos nosos compañeiros a borde do satélite Meteosat, infórmannos de todo un frente fríxido pola banda de Lestrobe, así como ventosidades de forza Johnson 3x4 e precipitacións en forma de liebre ou montañita, esta vez, claro está, a segundo capricho das nubes. Haberá tamén precipitacións de consideración en forma de pedrisco, con grande despliegue propagandístico, pois por toda a zoa de Ferrol, Lugo, Monterroso, Ourense, Pontevedra, etc. E haberá tamén a destrucción de 80 minibares dos grandes expresos europeos. Para mañá, vamos cambiar de mapa. Agora que cambiamos de mapa, que xa o viron, pois para mañá non hai ningún problema, porque o ceo estará arriba e a terra estará abaixo e as sardiñas andarán polo mar. Vamos cambiar outra vez de mapa, xa viron o novo mapa e agora vamos xa con toda Europa, a Comunidade Económica Europea. Ben, pois con toda Europa, a Comunidade Económica, o pronóstico é máis optimista. Por que? Porque as gaivotas están de sorte, así como os santos Damián, Cosme e Felicísimo pola súa onomástica. Non se preocupen en toda Europa porque se chove mañán poderán cantar debaixo do paraguas e como este ademais é un programa moi patrocinado, incluso nos vamos a atrever a pronosticar o tempo meteorolóxico con respecto ao horóscopo. Estarán de sorte mañá Libra, Aries e Cáncer e xa saben por qué. E isto é todo. Bueno, que pasen unha boa noite. Ben, amigos, ata aquí un novo programa de A ver que vai ser esto. A ver, que vai ser isto que nesta ocasión non vai regalar demasiados ni moitísimos premios. Non, amigos, porque debido ao colapso de correos non nos deron chegado eses milleiros e milleiros de postais e cartas que nos enviades semanalmente. Somente chegaron dúas que vamos dar lectura aos gañadores. A primeira é a que leva o televisor. Imos alá? Atención, Toni. Caracoles, Beni, sabes unha cousa? O gañador nesta ocasión é Beni Guzmán. Increíble, Toni, Que estou casualidade. emocionado. Moitísimas gracias, amigos, moitísimas gracias. Esta é a maxia do programa, a ver que vai ser isto. Cantas postais enviabas, Beni? En verdad, Toni, é unha sorpresa. Eu pensei que non había escrito, nin me acordaba. Está mentindo. Imos coa segunda postal gañadora. En este caso vai levarse o automóvil e a segunda postal gañadora corresponde a... ¡Qué casualidade! Non o creo. O automóvil. Toni Bermúdez. Caracoles, Toni, Ay, sinceramente enhoraboa, qué Gracias, casualidad. O gracias. automóvil descapotable, auténtica Gracias. ilusión de Toni Bermúdez. Ai, amigos, saben como somos aquí, saben como é a vida, el que la sigue la consigue, e vostedes non desesperen, continúen enviando cartas a ver que vai ser isto, porque aquí seguimos dando premios millonarios. Sí, amigos, presten moita atención porque imosles formular a pregunta da semana que ven. Beni? Toni? Beni? Toni? A ver que vai ser esto? Sí, amigos, envíen a resposta aquí.
A ver que vai ser isto apartado do resto da programación. Toni! Veni! Toni! Veni! Toni! Veni! A ver que vai ser isto! Periodistas agresivos para ver que vai ser isto en conexión simultánea, nun alarde técnico e informativo establecendo un duplex entre a illa de Arousa e o continente europeo. Adiante, Europa! Europa, sí? Sí, recibida comisión. Digo, Divina Concepción. Jesús, qué lío. Recibida conexión perfectamente. Aquí, periodistas agresivos. 6.000 persoas antes isoladas viven agora en perfecta armonía cos restos dos cidadáns do continente europeo gracias a esta ponte maravilla da enxeñería moderna. Sí, amigos, porque aquí, ata hai 3 anos, na illa de Arousa, reinaba o máis absoluto arredamento da Europa comunitaria. Ata que se construiu esa maravillosa ponte, aquí por non chegar non chegaba nin a Guardia Civil. Pero que si chegaba era o tabaco, porque inda que non existía comunicación vía terrestre entre ella e o continente, unha fluida comunicación vía marítima permitía esta comunicación entre ella, o continente e, por suposto, outras latitudes. De ultramar, naturalmente. Hoxe, os habitantes da illa de Arousa debátense entre o dilema de se deben segregarse ou non da capital do concello, Vilanova de Arousa. Efectivamente, uns queren autonomía, outros autodeterminación, uns fuman rubio, outros negro, uns queren ver a televisión galega, a nosa televisión, e outros confórmanse con sucedáneos de alcance estatal. Caca de la vaca. E nós, periodistas agresivos por a ver que vai ser isto, recomendámoslles unha posición de centro, para todos os gustos. Lo bueno de la dereita, lo bueno de la esquerda. Para nenos e maiores, nun auténtico alarde de producción propia netamente galega. Para todo o mundo, sen pelos na lingua, a tumba aberta. A mellor televisión do mundo. Corto e cambio. Cambio e fora. Señores, imos con outro tema. Nesta ocasión falaremos de cinema, películas dobladas e tamén en lingua allega, cine de domingo e tamén telecinema. Sí. Que? Toni Bermúdez falo moi mal, esqueceste da versión original, en español, en castellano de cando en vez sustitulado do italiano. Oh yeah. Que idea. Que ilusión. Quen mo diría? Unha televisión que é cinematografía. Carai, que pasa, Pedro? Problemas con Vilma? Problemas, anano! Salín tarde de traballar, averiúseme o tronco móvil na fósil pista e, por si fora pouco, tiven que pillar un petrotaxi para chegar a tempo e pillar a programación semanal desta televisión. E esta muller non pensa máis que en modelitos. Vilma! Agora verás, anano. Vilma! Sí, Pedro. Escoita ben, Vilma. Esta situación non pode... Pedro Picapleitos, deixa xa de berrar, que non estou xorda. Hai problemas. Daste conta, nano? Dime ti se se pode aturar algo así. Sí, Pedro, pero carai, por que non te tranquilizas un pouco e vos invitamos a nosa palloza a merendar e a escoitar no Petrodiscos un Petro de Emilio Cao? Escoítame ben, anano. Estou farto de música troglodita. O que a min me gosta é chegar a casa, sentarme no sofá e ver a Petrovisión. Ou pensas perder a pinícula desta noite? Carai, pinícula, Pedro? Pinícula, nano, pinícula. Por que non vides dentro de media hora a ti e Vilma a ver a pinícula palloza, Pedro? Fantástico! Vai preparando os troncotranchetes. Vale, estou neso, Pedro. Dille a Betty que enseguida estamos ali. Veremos que da ósea Petrovisión. Aí vos. Carai, Pedro, escoito algo. Sí, algo se move por aí. Cuidado, anano, bótate atrás. Me escondo. ¡Ay, maldita! O escú, Pedro. Esto, caracoles. Eso é un centollo, Pedro. Pablo Mármol,
Queres dicirme que algunha vez na túa vida miras isto antes? Oh, no, nunca o vira, nin o probei, pero os da Petrovisión sempre comen centollo. Os da Petrovisión? Se os da Petrovisión comen... ¿Cómo se llame? Pablo Pedramol. Pedro Picapleitos non serán menos. Acabamos de inventar el marisco. Non está mal esto, amigo enano, pero... Voy a llevar a pareceme pata. insuficiente para un home. Sí, a min o estómago sigue facéndome ruido. Prefiro os brontosaurios. Bueno, esta pata ya levo pa Betty. Oh! ¡Atención, enano! Oh! ¿Observas aquel tremendo brontosaurio? Sí, Pedro. Pois xa está ben. Mientras eu entretengo, dispara e lanza. ¡Ey! ¡Ey! ¡Al pajarito! ¡Al pajarito! Ahí va. ¡Agora, enano, al corazón! What is that? No me lo creo, Pedro. ¡Un dios! Oh! La Virgen. Però què fas, desgraciat, bandarra? No saps que la veda del mamut encara està vigent? Foteu al cap, miserables pecadors. Adeu! Oh! Caracoles, Pedro! O deus dels fenicios! I ara marxeu follats, miserables pecadors. Jo me n'en vaig, que encara tinc el matalàs calent. ¡Cabrón! ¡Sígueme, enano! ¡Sígueme rápido! ¡Por aquí! ¡Mangallón! ¡Mangallón! Ben, amigos, pois xa nos despedimos como sempre, recomendándolles que sigan con atención as emisións desta Petrovisión, unha Petrovisión cuaternaria para espectadores terciarios. ¿A que sí, Pedro? ¡Claro que sí, enano! Pablo, en fin, Tony. Sí, dime, Pedro, perdón, vaya. Benny. ¿Milma? Dime, Pedro. Decimos chao, cariño. Betty. Cuchi, cuchi. Trogloditas todos. Pedro. Pablo. Betty. ¡Vilma! ¡Yapa, yapa, Chad. ¡Chicho! Pepín. ¿Qué pasa? Qué alegría. Hombre, ¿qué? Un abrazo, ¿no? ¿Qué pasa, tío? ¿Qué? Sabes que me dixen? Dixen, ui, enteréme do teu con Charito e dixen, vou visitar a Chicho porque fagolle falta. ¿Qué pasa, Chicho? ¿Con de Charo? Claro. ¿Qué? Charo. Saliste. Nena. Nenita. Bueno, ¿qué? ¿Qué? ¿Vamos a ficar aquí toda a vida ou invítasme a pasar dentro? Pepín, Venga, sí, claro. sí, pasa. ¿Este niño qué? Ese de marca. Claro. ¿Abridor? ¿Onde hai abridor? Abridor non sei onde anda, home, que como non está Charo, non controlo ben a cociña. Pero busca por aí. Busca, busca, Ois. busca entre los platos, busca... Calentador.
Pepín. Basura, que? Outro día... Abridor, mis señoras. Outro día fixen unha cena con Charo, aquí na casa, cun par de velas aí. Cenácheles un par de velas? Fixemos un pato. Ah, un par brulo, amigo, un par brulo, eh? Non, era pato, que era francés, Fixemos... Onde estará o abridor, Non sei onde está, Pepín, busca por aí, porque... Ademais fixemos a cena xusto antes de que Charo marchara. Chara, mar. Que? Oi, non tens ninguén onde estar o abridor? Que pasa, Pepín? Que pasa? Vaya, que demo de... Chicho, Pepín, facía moito que non nos veíamos. Este teu xardín, Sí. Precioso. Está un pouco descuidado porque todo isto o cuidaba Charo. Te gustan as rosas? Pois son preciosas, encantan. Pucho coller esta, se non te importa. Esta, que pocha. Pepín, non cortes rosas. Que todo isto está da man de Charo. Tranquilo, E se Charo volve, logo é un jaleo. No, pero esta xa estaba medio pocha. Bueno. Mira, non teño hasta non teño onde poñela. Que desgracia. Non cortes máis. Espera. Que ten pulgóns, non? Ten purgós, home, porque eu non me defendo co xardín. Tens que botarlle o do cura ese da tele, non sabes? Pas plantas. Pero que eu non me defendo. Estivera Charo, estaría mellor. Oxe, Chicho, e ti estando aquí nunha casa tan apartado non tes medo, non tes un can que che cuide nin nada. Sí, sigo tendo a cadela de sempre, Lúa. ¡Lúa! ¡Lúa! Así estoy yo, sin ti, perdido como un quinto en Pero desde luego, tú mira que cuelga, a mí me pasa cada cosa. Venía a ver al pringao este. No, si no me extraña que lo haya dejado la mujer con la pinta de marica que tiene. Con ese mandilón. Este está chalado, este debe estar totalmente ido. Aquí metido con la finca, con la manguera. Vaya cuelga, desde luego que hay cada uno. ¡Qué alegría! Me viene a visitar Pepín. Ahora es cuando se echan las cosas de menos. Cuando éramos pequeños jugábamos los dos y éramos como hermanos. Ahora Pepín sigue con Irene y yo sin Charo. Pero es un amigo. Está bien, pero me viene a visitar porque estoy mal. Un amigo es un amigo. Si llego a saber que tiene semejante cuelgo, paso a venir a ver este pringao. Vaya mierda. Y encima con la música del mariquita este del Sabino, del carajo. Este seguro que tiene incluso idea de Alan Steven. Mira qué pringao. Y ahora ve quién lo lía este para ir a Bayona. Seguro que se va a oler lo de la pasta. Este no viene. Coño, pinto yo en esta cama hippie aquí tumbada. Seguro que hay pulgas y ladillas. Sabe Dios quién durmió aquí. Amigas de él, de Ortigueira. Qué asco de gente. Estoy nervioso porque le gustará a Pepín la casa. Y la música. Si le gustara el disco de Sabina, si no le meto a Alan Steven. Y lo que pasa es que cambio de imagen. Mira qué traje de rayas. Eso es. Tiene mucho gusto. Y ahora lo malo es que igual quiere que vaya a Bayona y que le deje dinero. Dinero le dejo, pero yo con chicas no voy porque me llama Charo y no estoy ahí en jaleo. Me estoy acordando de aquel día que estuvo él y que subió con Charo arriba, que tardó media hora en bajar. No, pero no, él no hizo nada con Charo. Mira que estoy mal, hasta desconfío de él. Este es un amigo. ¿Qué? Chinchón? ¿Qué? ¿Imos hasta Bayona? Ai, Chicho. Entón que? Ata cando vai durar esa baixa? Pois non sei, porque se che conto a verdad, o médico é colega meu. Sei que se lle pido me fai polo que queira, pero a min gustaríame xa ir mañán a traballar a consellería, claro. pero estou triste, estou deprimido ademais, e non sei, igual me agarro un par de semanas máis. Claro, home, colle 15 días, total ali non faz falta ninguna. Hai cantidad de xente na consellería sin facer nada que pode traballar por ti. É como meu coas vacacións. Eu quería as vacacións en agosto, pero claro, que correspondeume este mes. Por qué? Porque entrou agora un cuñado de Severino, paréceme. Entón enchufaron a él. Ademais agora hai que ir a Cuba. Entón o tipo dixo, no, a Cuba, un chupe dese estilo. Aí apúntase todo o mundo. Sí. Ademais non importa, porque Charo iba a ter as vacacións en... Charo non, Irene. Perdona, home, Irene. Non me recordes o de Charo. Perdona, non, Irene. Irene ten que ir agora en agosto a ver. Deseos dun parto de excavacións, de pelouros, de calor, de cariar
ti desde de ruínas. Pois a verdad, non te envidio nada, a túa situación. Need a whole lot of love. Every inch of your love. Give it to me. I want a whole lot of love. I want a whole lot of love. Give me a whole lot of love. Pepín, de que coñeces a rapaza esa? A quen? A rapaza esa que estuveches con ela. Non me dou conta, non sei de que me estás falando. Pero eu vin que... Ai, ti que biches, Chicho, ti que biches. Home, vin que... Ai, ti non biches nada, home, ti non biches absolutamente nada. Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda, que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer. Llorando pedía... Apartaos de ahí, niños, que voy a entrar de prueba con velocidad. ¡Chelo! ¡Mira lo que he pillado! ¡Cheluca! ¡Mira lo que he pillado! ¡Vaya, hombre! ¡Vaya, por Dios! ¡Ha perdido una patica! ¡Mira! ¡Mira! ¡Vaya! ¡Otra patica! Con los anicos que está. ¡Mira qué lindo! ¿Eh? A sacar aquí la barquita. ¡Chelo! ¿Dónde está esta mujer? ¿Dónde se ha metido? Cuidado, chavalín. Cuidado, no me vayas a estropear la pesca. Cuidado, hombre. Jugar con precaución, chavalines. Mira qué Vaya. Está cojico. Mira qué bonito, ¿eh? Chelín. Chelito. ¿Dónde se ha metido esta mujer? Mira qué bonito. Ya me gustaría a mí cambiar un pisico en la sierra por estar aquí en el norte de España. No me lo puedo entender. No puedo comprender cómo hay gente que se vaya hasta Santa Pola, ni a sitios por el estilo, habiendo sitios así de bonitos como este, como el norte, con estas rías frondosas. Si esto parece la pequeña Venecia. He salido yo ahora mismo de ahí, de ese túnel frondoso de aguas. Eso es precioso. Aquí es donde tenían que estar las televisiones, todas las televisiones que hay en este momento en España. Todas, las de todas las autonomías, las del Pilar también, y la española, la principal, la que pagamos los españoles, aquí, para que vean lo que es la Galicia esta, que es preciosa. Esto es muy, muy bonito. No entiendo cómo hay gente que se abraza por el sur. Miren lo que he pillado yo. Todo esto es naturaleza pura. No me digan que no parezco un rastafari de estos, hasta parezco el negro este que fumaba porros, que se ha muerto. Esto es precioso. Esto es una riqueza que no lee en toda España. Miren ustedes, qué naturaleza bella. Miren qué preciosidad. Pues me lo voy a comer yo con mi familia. Y le mando un recuerdo aquí a todos los veraneantes del sur. Y ahora mismo veo unas playicas que conozco yo, por ahí por la zona de la ciudad departamental. Y este es el mejor tiempo para el marisco, porque está todo en veda. Y ahora mismo voy a coger unas almejicas y unos caderuchas que le llaman en el norte también. Y todo esto me le voy a llevar para Madrid. Y este pulpico que pensaba yo comer, no me le como. Cuando se termine el verano me le como en Madrid. Le voy a aguantar para que le pruebe mi suegra. Nos vemos. Adiós, españoles. Y no pierdan el tiempo veranando por ahí. Vénganse aquí. ¿Cómo se llama esta zona, chavalín? ¿Cómo di que se llama? San Ciprián. San Ciprián. ¿Cómo se llama esto? Xove. Xove. Hay que venir aquí. Déjense de tonterías. Hasta luego, ¡Chelo! ¡Chelo! Venga, echame una mano con el pulpico, que no sé si podré con él, que esto es un monstruo. Que aproveite, ¿eh? Gracias. Vale, García. Suave. Sí, señor. Este é unha terra farturenta. O Cantábrico, un mar agradecido que deleita a extraordinaria xeografía do norte. Aquí temos as deliciosas ameixas, as maravillosas langostas, e que me din vostedes dos centolos. Centolo... Que estamos en directo, fai o favor. E que delicia de lubrigantes, en fin, señoras e señores, así é o Cantábrico. Que decirlles deste mar, pero se lles parecimos coa derradeira pregunta do concurso de hoxe. Suárez, que estamos en directo, hombre.
Esta é a derradeira pregunta do noso concurso. Poñan moita atención. En que lugar se come millor marisco? En Galicia ou en Madrid? Pénseno ben, envíen as súas respostas ao apartado 707 de Santiago de Compostela. Lembren, non admitimos cartas, tan só tarxetas postais. E poñan moita atención porque o premio será de... García? 1000 pesetillas. Bueno, rapaces, xa os podedes ir, Así, sin acougo, como os osos de Banceiros. Aí. Que pasada. Cuidado cos pantalós. Non se poderá facer en 2 etapas. Non, isto hai que facelo todo dunha tirada, senón se nota. Vou por aquí, por que? Por aí? É igual, non? Non sei se valdrá. Home, eso non sei se valdrá. Fixen 14 peldaños abaixo, 14 escaleiras. Ademais, supoño que antigamente non habería escaleiras, habería costa, non? Para subir. A xente subía por aquí, por aí, vai, pero non sei se valdrá. Xa subiches 14, mellor non che valeu para nada, por haber subido un trozo por o lado. Pensas que pode non A valer? tradición é a tradición. Se a xente ven polas escaleiras, hai que vir polas escaleiras. Seguro? Eu sempre veño polas escaleiras. Queres que te enseñe como teño esta rodilla? Para, que tampouco vamos a fastidiala por un par de peldaños de máis ou de menos. Home, claro. Se a xente fai así, hai que facer. Foi isto que non fixen, non? Claro. É que non sei se me sangrarán, Millor. Eso é. Turucho. Que veña. Non podo máis, Veña, que a tradición é a tradición. Que estou desfeito, Turucho. Espera, faime outra, ponte un pouco máis para lá. Espera. Veña que se nos van a apagar as velas, Dalle. Vai. Aí está, levanta a man un pouco. Aí, campeón. Vale. Espera. Unha, ai. Franci, arriba, aí está. O que costa chegar ao ceo. Un esforzo, Francis, un esforzo. Veña, vamos. Senón non chegamos a ermita, Ai, Jesús. Que ganas teño de tomar unhas vacacións. E a playa, sentarme nun chiringuito, como todo o mundo, quitar a sotana e que as raiolas do sol bañen o meu corpo. E hai auga salada, baño o meu peito. Ai. Irmán Damián? Irmán Damián? Por que non espabilas un pouco e gardas a compostura que a regla impón? Hai que ocuparse de cultivar o espírito. O corpo xa se ocupa el só, coa axuda de Deus. De Deus e da medicina natural, non? Digo eu, doctores tiene la Santa Madre Iglesia. Doctores, Damián, doctores, pero non matasanos. Ai, por que non te entregas á meditación? Te enteras dunha vez que hai que ocuparse do corpo. Parece que chegaras ao mosteiro onte, caramba. Onte? Home, por Dios. 20 anos levo aquí freleando, 20 anos. Pois non se che notan os lustros. Anda, acompáñame ao xardín. Quero plantar e regar. Non vai a ser que se me esqueza o xardiñeiro, como cada ano. Vamos. Óyeme Galicia, mi tierra chiquita, escucha este canto de la emigración. Soy de Pontevedra, vivo en Venezuela, cerca de Colombia y cerca de Brasil. A Santiago yo voy ligerito caminando, con mi paraguas porque la lluvia va mojando. Lavacoya por aquí y peinador por allá, un aeroplano tomé para regresar. Por la tarde yo salí y llegué por la mañana y de piedra me quedé al llegar a la aduana. Óyeme Galicia, mi tierra chiquita, escucha este canto desde la prisión. Soy de Pontevedra, tengo una condena
por el doble fondo que traje en avión. A Santiago yo iba ligerito caminando y la extradición ahorita me andan negociando. Los compais de Medellín se pasaron un poquito, los compais de Medellín se pasaron un pelín. Óyeme Galicia, mi tierra chiquita, escucha este canto desde la prisión. La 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 la. La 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 la. Queridos telespectadores vía satélite, vayamos cunha nova páxina musical aquí en directo desde Caracas para presentarlles agora unha fermosa melodía nunha das voces que aínda hoxe en día continúan os primeiros postos de venta en toda a Centroamérica. Estamos a falar dunha das firmes promesas da canción latinoamericana. Falamos, como non, de Chicho Lorenzo. Arrivederci Ourense, goodbye, adiós, au revoir. Yo quiero volver a tus viñedos, cerca de mi amado Mondoñedo, a las emociones y placeres que viví. Arrivederci Ourense, goodbye, adiós, au revoir. Yo quiero volver a tus viñedos, cerca de mi amado Mondoñedo, a las emociones y placeres que viví. Arrivederci Ourense, goodbye, adiós, au revoir. Quiero regresar a Carballiño para comer pulpo y beber viño. Si pudiera ser me quedaría siempre aquí. Arrivederci Ourense, goodbye, adiós, au revoir. Quiero regresar a Carballiño para comer pulpo y beber viño. Si pudiera ser me quedaría siempre aquí. Boston. Sí? Quelle heure est-il, s'il vous plaît? Unha hora menos en Canarias. Caracoles. 5 en Nova York. Ai. Nova York. Xuventude divino tesouro. Tempos pasados que non han de volver. Ai, Jesús. En fin, mañá será outro día. Un día menos. Ou tamén pode ser un día máis. Según se mire. Sí, señor. Pero, amigo Pombo, eu cada día estou máis fresco. Fresco, sí. Fresco ben se te nota, Boston. Lo dudas, cobarde. Ponte en guardia. A defenderse, filibustero. Oh. Te aplastaré con mi malla de ballet. Prepárate para unha estocada mortal. ¡Caracoles en salsa china! Me cago en la leche. ¿Qué buscas, Boston? Nada, que me cae unha peseta por aquí. Nada, a ver se topamos. Ala vai un marcapasos po carajo. En casa, xa estamos na casa. Anda. Oi, oi. Pasa, pasa, ay, campeón. Pombo, eres un aristócrata de la amistad, sí, señor. Señorito. Ay, carajo. Ahí estés, coño. Ahí estés. Oye, aquí en este pueblo, como hacen los helados estos de vainilla, como saben a polvo. ¿Qué?
Gallego, qué pesado estás tú, ¿qué? ¿Estás sordo o qué? ¿Y eso que estás tomando qué? ¿Su corte? Corte. ¿Cuánto te ha costado eso? De 5 pelas. En mi pueblo, por 5 pesetas, lo que quieres es un corte, te metemos un hachazo en la cabeza que te la quitamos rápido. Joder, tú, qué pesado estás. Calor hace aquí, chico. Alto. Qué Controla los nervios. Como veño teniente Cousillas, vea, sin agorra. Coñazo. Mete un paquete, quita permiso para el cuartel, calabozo, me cago en diola. Me juega mi permiso el teniente este que tenéis aquí. Cousillas. Le mete un cachupinazo, ¿entiendes? Que se enteran, como decimos allá en mi pueblo, en el Gorba. Se enteran en el Gorriaga, ¿te enteras? Le mete un cachupinazo que vuela por los aires. Cachupinazo leches, me cago en diola. Mira, ahí vengo Cousillas. Ponga gorra, coño. Tira el helado. Pisa el helado ahí, Gallego. Al suelo de mi teniente. Tengo que disculpar ahí. Esto es que a bota pisei un helado coa bota mi primera. Maniobras en la nieve, señor. Tengo que disculpar aí o compañeiro que vasco, ten un sentido... Coño. ¿Qué? A sus órdenes, señor. Joder, ¿te has dado cuenta? ¿Qué haces, Gallego? Deja eso, coño, que ya te compraré un helado. Tranquilo, hombre. ¿Te has dado cuenta, hijo puta, cómo nos quiere jorobar las vacaciones? Esto é un desgraciado, mas xente que non fala é unha desgraciada e peor, que este máquina nos mete un paquete que nos jode. Vete a sentar, Gallego, vete a sentar un poco y a tranquilizarte, que a esta gente en mi pueblo le metemos un cachupinazo que se acuerda. Si ¿Qué? ¿Qué? Calla, Gallego, calla, que no te enteras de nada. ¿Por qué no te compras un chonotone? Que estás pesado. Te estoy diciendo que en mi pueblo, a la gente así, ya le hemos quedado alcaldes, tenientes alcaldes y tenientes de estos a patadas. Cachupinazo y por los aires, se ha acabado. Tanta historia. Te joroba. E aquí en Galicia igual, porque metemos un bombazo que vai todo polo aire. Aquí temos o exército guerrillero do povo. Outro día foron a Perves. E meteron un bombazo aí o chalé de Fraga. Foi a tomar polo cu todo o cuarto de baño que non quedou un azulejo en pé. Ningún azulejo Venga, vaya, en pé. Gallego, que vosotros lo único que sabéis echar fuegos de colores en las fiestas, que no sabéis utilizar explosivos. Coño, que un explosivo se entierra para que explote, que le pones ahí en la estatua y no ha pasado nada. Bueno, cajo, bueno, eso foi a propósito, que era para volarlle solo os huevos. Venga para allá. ¿Has conseguido la pensión esa? Para ir a ponernos de paisano y dar una vuelta. Non hai pensión e non teño un duro. Pero tú estás majara, Gallego, ¿qué quieres? ¿Que nos mudemos en la calle? Vamos a un callejón ahí que no se mira nada. Venga, hombre, venga, que te invito yo, te pago yo la pensión. Vamos para allá, Gallego, que nos vamos a poner morados. Non te aceleres, tranquilo, un gusto. No fumo, gracias. Vamos a comernos un mundo. Mira, qué pinta levo. Sí, pareces un payaso, joder, vaya ropa te has comprado, oye. No, Gallego, que está muy guapo, oye. Venga, vamos, comprei no onte a roupa toda esta. Sí, ya lo sé, venga. Para rapazas. Leí unha... Pero non te aceleres. Leí unha noticia no Progreso de Lugo, no periódico das rapazas, hai que enterarse de todo. 7 de cada 10 non teñen novio. Estadísticamente son 7 por 10. Pero eso es como las navarras, ¿entiendes? Eso es porque están todo el día pensando en rezar y nada más, pues, venga. Eso son lesbianas. Pues da igual, navarras, lesbianas o mañicas. El caso es que no hay que las penetrar. Se cierran así como las ostras y así, que no hay quien se las abra. Vasco, porque sois unhos retorcidos, a vosa terra non lle dades confianza. ¿A qué? ¿A las chavalas? ¿Confianza? Sí. Joder, 20 centímetros de confianza que le doy yo. Y no veas mis colegas del escolar, y unos 25, pero carne rollo. Venga, vámonos. Vamos a la playa fluvial. Gallego, a la playa fluvial esa que tenéis, joder, a ver si me la enseñas. A playa fluvial. A ver si me enseñas las chavalas. Están rapazas todas ahí en bañador. Venga, hombre, en bañador y en torlés, que estamos en un país libre. A ver cómo se portan las gallegas. Vasco, si te llega a tocar a ti la mili, te largas Euskadi moito pola y vas a boca. ver. Ali falades moito. Joder, porque las vascas tienen pata elefante, oye, aquí abajo en el tobillo. En cambio, las gallegas me gustan más, que lo tienen más finito, como las negras. Perro ladrador, pouco mordedor, decimos aquí. A mí tamén me mataron a un pariente ali na tua terra. Hombre, no jodas, no digas tú que tienes un chacurra en tu familia. ¿Qué? Un perro gallego, un perro, que así le llamamos a los gallegos allá en la patria, un perro. Cala a boca, teñamos la festa en paz. Lo que pasa es que los gallegos no servís más para lo que servís, ¿entiendes? Y para bien poco es. Bueno, vale. Sodes listos de carajo. A ver si aprendemos a conocernos cando nos miramos, vale? Aquí onde me ves a min, voto todos os anos ao bloque. ¿El bloque? ¿Qué es eso? Eso es una mierda. Eso no vale más que para hacer romería. Si supieras cómo pensamos allá en mi país de vuestro bloque, eso es una mierda, hombre. Bueno. Si queréis tener un movimiento, tenéis que tener como tenemos en Euskadi o como hay en Irlanda. Pero esto del bloque, que es una mierda, eso es solo propaganda. Pasa que tienes un terrorista como todos que hay ali. A mucho honra, gallego, y no soy terrorista, yo soy un soldado, ¿entiendes? Y tú eres una mierda, un cagarrías, un diarreas, así de claro. ¿Qué? Que además estás sordo, gallego, que estás sordo, joder, que no pillas una. Bueno, vamos deixarnos de bromas. O que eu digo que o que facía falta aquí era un servizo alternativo. Vamos, unhas prestacións sociales á sociedade, porque
Tamén, eu son un pacifista e non teño por que andar aí a tirar tiros, ni... Hombre, sí, pues a ver por qué no vas a cuidar arbolicos y a cuidar focas. Joder, si no quieres tirar tiros, cuida focas. Lo que pasa es que hay que tenerlos bien puestos, gallego, y tú no los tienes bien puestos. Anda. ¿Qué? Que te voy a largar un grito de guerra para que te enteres cómo somos allá en la patria. Este va para la Arancha y para la Menchú. ¿Qué? Ya para acá, que voy a mojar el ganate. Uy. A ver, te enteras ahora. O carajo, bueno. Todos somos salvajes todos, coño, os salvajes. ¿Qué? ¿Gallego? Va merda. Vamos para allá, gallego, a cumplir. Boas tardes. Caramba, mi teniente. Isto é unha sorpresa bonita, sí, mi teniente. sí. Preciosa. Ben vin eu como entraban aquí vestidos de paisano e agora... Controla, gallego, coño. E agora vanme co uniforme reglamentario, non? A ver como me explican vostedes isto. Sí, nada, moi morenos están vostedes de tanto sair. Pois agora ímolo compensar cunha temporadiña á sombra. Que? Controla, coño, gallego. Prevención ata que rascrien pelo e ademais os domingos sin sair. A Santiago vou ligerito caminando. No te preocupes, gallego, que tengo yo un tío allá en Donosti en intendencia que nos va a levantar el resto. Le va a dar mucho morcilla a este. Se me foras po carajo, ahora me vou fiar eu das túas amistades, das túas influencias. Che dixe que non nos cambiáramos aquí. Veña! Mi teniente, para Santiago vou ligerito caminando. Canta, Héctor. Para Santiago vou ligerito caminando. Yo no me sé esa Y canción, con gallego. mandarita. Canta, coño, que peor que nos empapela. ¿Puedo cantar esa cosa, Bilbao? Canta o que queiras. Para Santiago Santiago, vou Bilbao. ligerito. Vengo por toda la orilla. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡El Gurriaga! Mandarita tiene... Ola, boas tardes, señoras e señores. Celebro estar de novo con todos vostedes na televisión de Galicia, que é a televisión de aquí. Porque estamos na comunidade autónoma galega mentres non se demostre o contrario. Sí, ben, moitos de vostedes xa me coñecen, pero presentareime de novo por se algún se incorporou recentemente como telespectador da televisión de Galicia, que é a televisión de aquí, porque estamos na comunidade autónoma galega mentres non se demostre o contrario. Sí, sí. Ben, pois entón, o meu nome é Amancio Prada, estou aquí para solucionar calquera problema que teñan nas súas vidas, como se tratase de un defensor dos televidentes. Sí, vale. Sí, o meu nome, repito, é Leopoldo Calvo Sotelo e a partir de agora mesmo xa poden chamarme en directo ao seguinte teléfono. Tomen nota. 9 5 4 3 2 1. Repito. 5 2 1 3 4. Sí. Ola, boas tardes, amigos. Moitos de vostedes cecais pensen que o verán, tempo de ocio por excelencia, como decía Pondal, é unha época do ano na que, como escribía Rosalía, hai que ir á praia e esquecerse. Ai, o esquecemento que tanto cantara Curros Enríquez, esquecerse dos problemas. Pero non, como ven Suliña Ferrín, no verán tamén hai que mollarse. Por eso, hoxe temos preparados toda unha serie de libros pequenos de bolsillo que todos vostedes poderán levar tanto ao campo como á praia. Para comenzar, voulles presentar este fermoso poemario. Non, este non é. Voulles presentar este outro tampouco é. Este sí. Este, señores, este é mierda.
Apicultura e sociedade. Teñen que perdonar, pero foi un despiste. Este sí, este é un interesante manual para a obtención de máis e mellor mel nos nosos panais da nosa terra. Este libro ten 123 páxinas a toda cor, vai en letra pequena e ten santos. Este autor promete. Ben, que pase que me presentan tantos libros, todos estes dixen que non nos puxeran aquí. Toma, Diana, vale, Carlos, foi unha broma. Ben, pois continuando con todas as novedades que temos aquí presentes, Toñito, a ver se avisas en producción que me teñan todos os libros por orden, porque despois o espectador naturalmente dase de conta de todo. Estou buscando aquí o libro que lles quería presentar, un extraordinario volumen. Aquí está, sí, este libro, este é un extraordinario volume tipo ensayo sobre a xeneración Nos e a hixiene bucal, naturalmente, un interesante e anovador estudo sobre o grupo Nos e a correcta profilaxis odontolóxica realizado polo profesor Loureiro Lourido, a quen xa tiveron vostedes ocasión de ver nos 7 derradeiros programas, así como en toda a prensa, radio e televisión. Ben, o que pase que agora tiña eu preparado para presentarles aquí o que ocorre é que, sí, xa sei, temos tempo para máis, o que non temos son máis libros e francamente é triste construir unha cultura con esta producción literaria. Boas tardes. Ola, boas tardes. Hoxe imos falar do orde e a armonía, orde e concerto, armonía e benestar, paz e tranquilidade. Amigos en pantalla, vivimos nunha sociedade que se move e se ordena dentro do caos, oposto ao orden. O texto dice: a liña máis curta entre dous puntos é a liña recta. Fixémonos por un momento que quere decir isto. Ben, pois que a liña recta é a liña máis curta entre dous puntos, o punto A e o punto B, a liña recta. Seguindo co que di, se nos escollemos a liña curva, daquela estaremos condenados a un tránsito maior, máis penoso, enchido de atrancos e dificultades. O libro dice que é a liña recta. Nos acreditamos no libro porque este foi escrito para que nos deprendéramos del. Porque a liña recta, por tanto, é o que convén. Por eso, nos debemos ir sempre por zoom e nunca por ñao. Porque, amigos en pantalla, hai de nós, en lugar de ires por zoom, nos entregásemos a perda de tempo que supón para as nosas existencias ires por ñao. Pois así mismo é, amigos, ven por zoom, ven por ñao, imos pola vida, porque, amigos en pantalla, uns fanno dunha maneira, sí, outros fanno doutra maneira, porque as xentes fan pouco caso da xeometría. Hola, boas tardes. É que teñen que perdonar, bonjour, ça va. Acabo de chegar precisamente do maravilloso Festival Cinematográfico de Cannes, en Francia.
Supoño que todo o mundo coñece o Festival de Cannes. Ben, este foi unha interesante edición que se celebrou en Francia e nesta edición traio un feixe, ou fato, queremos decir, de novidades. Ben, novidades anovadoras, por suposto. Como a que ven da man do realizador turco Omar Negro. Moi coñecido na súa casa a hora de xantar, este Omar Negro, turco, el, apresenta o seu derradeiro traballo, que é tamén a súa ópera prima, como tamén acabara aquí con o famoso Óscar Ladoire. E entón, el presenta un film que se titula Todos los fillos de Onam, drama de gran intensidade, narrado, eso sí, narrado moi lentamente, pero cunha metraxe de varias xornadas, inda que tamén hai que dicilo, a versión comercial durará somente 7 horas. Ben, continuando, o protagonista é que, como acabo de vir de alá de o protagonista este do film turco, como lles digo, pois é un protagonista que é Omar Negro, Talbur Pavlik, que vai... o protagonista é un actor turco, por eso non me salía o nome, que non se lle coñece por aquí, por Galicia, que é Turgut el Bonzal, pero que esta longametraxe vai empezar a pasarse xa inmediatamente por todas as carteleiras de Galicia, que tampouco son moitas, non? Ben, este interpreta na película un soldado que padece o nanismo incurable e chega a convertirse en home de palla do sultán de Capadocia. A película cuya acción desenvólvese no ano da pera, pois xa ben premiada por distintos galardóns no seu país e precedida dunha exitosa acollida por Afganistán, Albania e Mongolia exterior. Esta é unha película do ano da pera que xa se pasara por todo un montón de carteleiras. Ben, o cine español, e isto é importante tamén, o cine español estuvo representado, como non, nesta edición de Cannes, pois por José Sacristán, Florinda Chico e Ana Belén, ademais que fan de director, de realizador e de iluminadora. Sí, isto é importante decilo, Ana Belén xa era o que lle faltaba, aquí preséntase como unha gran iluminadora no mundo cinematográfico. O equipo de luces opón ademais Víctor Manuel, vello conocido dela. Ben, a representación española tamén foi con outro título, El bosque animado 2, que narra as desventuras dun poseso nos bosques de Galicia, como suele ocurrir coas películas galegas, que sempre hai estes personaxes. E este acaba por enamorarse da sobriña dun crego que morre asesinado por un guerrilleiro escapado dos carlistas. A película esta, inda que parece estar filmada en blanco e negro, isto é increíble, parece estar filmada en blanco e negro, a película foi filmada toda en cor, o que a emparenta can tradición do cine galego, que tamén acude nesta edición de Cannes deste festival co título O Cadaleito, terceira parte do realizador Miguel Calvelo, xa coñecido dos espectadores pois polo anterior traballo. E a comedia Vengo de comer con Antonio Simón, gañadora de varias merecidas subvencións. Isto polo que representa a representación galega en Cannes. Ben, que lles podería decir? Que tamén houbo cine vasco importante en Cannes. E o cine vasco presentouse neste festival coa ópera prima do realizador e cineasta de Donostia, como non, Jon Castañeta, que nos ofrece a interesante obra de ambiente rural del caserío Mefío, tamén moi apropiado para os vascos. Este é un drama lácteo gandeiro que insólitamente acaba ben. Normalmente os films vascos acaban mal, pero este acaba en matrimonio entre o protagonista masculino Josechu, el vasco, e a protagonista femenina Amaya. Esta, recordarán, bella coñecida de todos vostedes polo grupo musical Necedades. E polo que se refire ao cine en televisión, pois que lles podería decir? En televisión aquí vostedes poderán ver todo un montón de reposicións, é dicir, que eu recomendaríalles que colleran a prensa de fai bastante tempo e entón, por exemplo, engadirlle 90 días máis o día en que salen as películas, seguro que dan no cravo. Ben, eu xa me despido de todos vostedes porque agora sí que marcho con grandes dietas para o Carballiño, que esa é outra.
Boas tardes. Aquí estou de novo. Non estou nada ben hoxe, Non estou nada ben. Buah. Pero nada ben. É un deses días marcados, un día negro. Levanteime pola mañá, para de marear. Levanteime pola mañá xa mal. Levanteime cedo pola mañá. Porque onte pola noite fun cear cuns amigos que non veía desde a mili. Entón, claro, despois de cear, fun tomar unhas copas, un gin tonic, medios whiskies, porque se tomas whiskies enteiros é peor, e con medios vas aguantando. Vale. Despois de cear, pola mañá levántome, veño para cá, chego a Pontevedra co coche, e en Pontevedra un atasco increíble. Está lá o miña un fulano con GTX destes 6 válvulas e un calor que abafaba, estaba coa música dos chunguitos a todo meter e a tocar o claxon. Un calor que abafaba no coche e eu, claro, baixei do coche e fun directamente a él, peteille na ventanilla, entón lle dixen a ver se baixaba a música, porque eu non aguantaba o calor, ademais estaba mal. Total, que baixo o fulano do coche, nada máis verme, así, larga un sopapo, pero un sopapo tremendo, quedo ali tirado, sin explicarme nada, chega un dun camión, o do 6 válvulas era de Fornelos, levaba unha pegatina no coche da Sensation, da discoteca que é a discoteca de Fornelos. Teño calado. E entón baixo do camión e, claro, me defendeu, me veu así ao lado de 6 válvulas, o do camión cojonudo, pois me defendeu, pero se liaron os dous, eu collín xa, viñen pa cá. Estou mal, Bueno, total, que chego, por carracedo co coche, pincho unha roda. Baixo do coche, pregunto se hai teléfono, chamo a Televisión de Galicia, que é a televisión de aquí, da comunidade autónoma, porque eu tiña que vir a traballar. Total, que non había, o teléfono non funcionaba. Eran as 4 menos cuarto da tarde e eu tiña que estar aquí ás 4 da tarde exactamente. E entón, chego tarde, non fago máis que entrar por seguridade, xa me montan unha bronca todo o mundo e ademais toda a xente por aí. Que, chaval, traballas na Televisión de Galicia, como vivides, como te lo montas, que, vaya vida, me gustaría ser como a ti, e tal, e todo o mundo a rajar, aquí, porque todo o mundo a rajar, rajaba eu a máis de un. Estou fatal, Sí, estou mal. Toñito! Que? Se non me das noticias non vou estar a inventar eu aquí todo o telediario. Vale, continuo de novo. Estou fatal. Hoxe pola mañá me levantei, un día negro, xa me levantei pola mañá, que onte fun cenar con uns amigos, e entón, despois da cea, tomamos un gin tonic medio... Señoras e señores, firmes! A cubrirse! Que, chaval? Benvidos unha vez máis ao noso programa matutino e vespertino para cadar un corpo fino. Todo o mundo moi atento porque a la voz de ya daremos comenzo aos nosos exercicios para que vostedes se podan enfrentar a esta vida rutinaria. Ben, señoras e señores, daremos comenzo xa cun exercicio para desentumecemento de telespectadores apoltronados. Para este exercicio non fai falta moverse da butaca. Firmes! Que, chaval? Ben, comenzamos xa cos nosos exercicios. Atentos, son 3 movimentos, ya. 1 arriba, 2 dereita, 3 esquerda. 1, 2, 3, movimento de cabeza. Todos cantando conmigo. 1, por la mañana. 2, telexornal. 3, auga de verán. Vamos todos. 1 por la mañana, 2, telexornal, 3, auga de verán. Ben, firmes! Ben, imos co segundo exercicio que é de desatascamento de caries. Para este exercicio, o que tenemos que facer é coller cunha man un palillo e a outra vamos levantando pouco a pouco e as achegamos á boca. Esta con moito decoro. Tempo 1, ya, introducimos o palillo na boca. Tempo 2, localizamos a avellana. Tempo 3, remexemos a avellana. Tempo 4, chasquido de lengua, tragamos a avellana. Vamos todos, ben.
acercamos a boca. Tempo 1, introducimos palillo na boca. Tempo 2, remexemos a avellana. Tempo 3, xa está localizada. Tempo 4, chasquido de lingua, movimento de cabeza. Moi ben, firmes. Que? Ben, imos xa co último exercicio desta mañá. Este é un exercicio para flexibilización de bisagras, tamén moi apropiado para adulación e pelotilleo de xefe ou patrón. Moi ben, todos atentos comigo, estamos dereitos. Tempo 1, ya. Agachámonos, usted mande, don Anselmo. Tempo 2, faltaría máis, don Anselmo. Tempo 3, gracias, don Anselmo. Tempo 4, que tal está a súa muller, don Anselmo? Tempo 5, carai, que traxe máis bonito, xa lle gustaría, don Anselmo. Tempo 6, hasta logo, don Anselmo, xa nos veremos. Este exercicio pódese realizar durante unha ou varias horas hasta que aguante don Anselmo. Ben, señoras e señores, xa me despido hasta mañá. Que non falte nadie porque tomo listo. Firmes! Ola, amigos, teñan vostedes moi boas tardes e sexan benvidos ao noso mini programa concurso de todos os días que casualmente damos comenzo hoxe. Sí, este é un mini programa concurso de todos os días no que todos vostedes, queridos espectadores, poden chamarnos e preguntarnos o que lles pete. Sí, xa en directo imos ver se temos a primeira chamada. Ring, ring, sí, hola, hola, sí. Hola. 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 Que? Hola. Hola, que se lle ofrece? Mire, eu chamo de Cerceda e quería saber a que hora dan o partido do Celta. O do Celta, pois as 8 do Serán. Do que? Do Serán. Serán? Sí, serán 11 polo Celta, con suplentes aparte, e polo Milán serán 11 contando os suplentes. Mire, si é tan amable, podería dicirme como van? Ai, de momento van empatados a ceros, Vale, moitas gracias. De Podo nada. empezar xa coas preguntas? Adiante, adiante. Vale, moi ben. A ver, dígame, en que capital galega hai unha ponte que dá auga quente? En Pontevedra? No, en Pontevedra non. Non? Pois en... me pode dar unha pista? Hai unha fonte romana. Unha ponte romana? Sí. Se hai unha ponte romana, en Lugo? En Lugo non, tampouco vale. Fonte hai, pero auga quente, deso nada. Pois, imos ver, se non en Lugo, Coruña. Tampouco, chaval. Quédache unha oportunidade. Me pode dar un segundo? Sí. A ver. Veña. Isto... Vamos pillados de tempo, Sí, con agua quente en Ourense. Excelente, amigo, en Ourense. Trátase da celebérrima Ponte das Burgas. Pode pasar cando queira polos nosos estudios a recoller o premio. Gracias, moitísimas gracias, de todo o corazón. Sí, xa sei, 50.000, vale, gracias. Sí, pasarei, gracias. Bueno, esto... Toñito, eu non sei se isto era así, Porque para min que íbamos ao revés. Vamos outra vez. Porque non sei se teño que chamar eu ou me chaman. Que? Que de que? Que de queixo? Queixo de que? Queixo do que hai, do que convén, digo eu, non? Eso diralo ti. Home, non. O que? O dalle que dalle. O que lle quer? O teque. O dalle que vou. O chisgarabís. Estás ti bo. Home, non, e ti que? Bueno, ben o ves. Tirandiño, non? Tirandiño hai do que tirar. Malo será que non haxe. Malo sería. E do outro, o que? O do outro? Home, non vai ser do meu. Pois o do outro, ben ves o que dou de si. Cadrou así. Coincideu. Tiña que ser. Se cadra foi así porque lle conviña que fose así. Home, non, daquela xa sabes. Sei eu saber sei moitas cousas, pero como non me digas o que eu saiba... Amiguiño. Sí, home, non, daquela carallo ti xa... Acabáramos, tas ti feito un peixe, un gran... Sí, calamar que se duerme. Está calao que hai que ir ao San Froilán. Imos tomar unhas chiquitas? Unhas chiquitas e un dominó tamén. Chamamos ao sarxento tamén. Vai ti, camín dame un aquel. O que? O do cuartelillo. Home, non, eu para ir así xa non me presta. Non? Non. Pois se non che convén... daquela. Pois daquela. Quedamos. Quedamos. Hola. Hola, que hai? Mire, podo preguntar? Sí, pregunte, pero moi brevemente. Mire, daquelo que? Daquelo nada, Daquelo que, de que? Que lle conteste este. Daquelo nada, aínda. Quedou de chamar o Caimán, pero aínda nada, hai que esperar. Hai que esperar? Sí, hai que esperar, aínda. Hai que esperar. Mira que se retrase, Pero hai que esperar, Se se retrase, hai que esperar. Hai que esperar. Hai que esperar. Home, hai que esperar. Esperamos. Adiós, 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 que se vaya ben, amor.
Qué descansada vida la que huye del mundanal ruido y sigue la escondida senda. Qué poco sabidos somos. Pasámonos a vida cargándonos de artiluxos, cachivaches, aparellos, artefactos... Para nada. Todo o tempo pensando no porvir, na felicidade futura, no ben que imos estar o día de mañá. E resulta que, a costa deso, o único que facemos é cargarnos o día de hoxe de estrés, de nervos, de insomnio, de neurosis... Que lles vou contar? Así non chegamos a vellos, nin de broma. Máis ozono, por favor. No programa desta noite poderán comprobar vostedes que o mellor remedio contra o fogo é o desfogue. Balance de chepa e chips na sociedade da telemática e dos teleles. Como nos loce o pelo e que camelos preferimos. Contra os nervios, sosego. E contra a histeria, historia. Saberán por que sempre arde a cabeza. Pesan as costas, oprime o peito e existe a psiquiatría, a psicanálise, a liturxia e maila maxia. Terán cumprida conta dos útiles que se precisan para facer da nosa existencia un oasis de paz. Comprobarán como a cabra tira o monte e poderán certificar que non estamos sós no mundo gracias a que existen seres tranquilos. A razón última das augas, as voces dos pozos, a sabencia dos ríos e a perpetuidade dos manantiais van ser os temas que esta noite, e sen que sirva de precedente, se confabulen para exixir algo tan necesario como a demanda universal de máis ozono. Por favor. Charito, a ver, Charito, que dixeches as 6, e xa pasan, Charo, sempre igual. Ala, xa estamos, a 6 e 1 minuto, e esta sigue sen vir. Depois me vai dicir o de sempre, un atasco, unha complicación, alguén que chamou entretendo por teléfono, unha amiga, un amiguito, un amigo. Vale, tranquilo, Manuel, non te agobis, tranquilo, que se despois total non que nada. Dios, se ten que ser así, porque chega tarde, marda. Tranquilo, Manuel, peor sería un ataque de aviación por sorpresa, como naquela película. A 6 e 2 minutos, ainda non veo. Pois xa verá. Adiante. Hola. Hola. Permiso. Señor Pombo. Hola, encantado. Señor Pombo, señora. Temos reserva feita ata domingo. Ata domingo. Van pernoctar tamén? Sí. Pernoctar, domingo. Sí. Ui, ovos. Mira, Manuel, agora ímonos dar un baño, despois tomamos as augas. Despois, se parece, damos un paseño polo río e logo xa pola noite imos dar unha volta á vila, vale? Eu quero tomar augas, pernoctar e tomar as augas e pernoctar tamén. Sí. Moi ben.
As nubes son os caprichos dos ventos. Ti, en cambio, Charito, eres constante. Estás aquí, unha pedra, currupedra, máis que pedra, pedrecita, pedra. Charito, dame un bico, dame un bico. Aí podíamos aforrar un pouco, facer unha casiña aquí. Ti és tan cambiante. Non, non é iso, Charito, non é iso. É que sinto cousas, noto cousas, as escoito, as noto por dentro. Nos ríos, nos grifos, nas nubes. É como se eu fora un continente. E ti o mar. Argentina. Achégate a mí. Mira, escoita aquí, pon aquí o ouvido. Mira. Sí. ¿Qué, Maribí? ¡Maribí! ¿Estás? Un momento, xa vou. Veña, coño, non espera. Apagache o gas. Apaguei. E a luz? Tamén apagada, gas pechado, está todo listo, veña, vamos. Xa vou, xa vou. Ui. Prepárate, Murcia, que ahí vamos cancero. Madre del amor hermoso, si esto parecen las minas del rey Salomón. Desde luego hay cosas y en que la cosa va de bingo loco y no veas tú cómo se complica todo. ¡Hala! ¡Qué barbaridad! Esto parece la casa del ministro de la Gobernación. ¡Qué maravilla! ¡Ozú la cantidad de colorado que tiene enmenda este! Parece el piso del Juan Guerra. Mira tú qué cosa más rica. ¡Hala! No sé. Desde luego, canasta de 3 puntos. ¡Hala! La cantidad de colorado que tiene este menda. Mira qué joyería, cuánto lucerío. No sé si voy a darle abasto con tanto material. Casi voy a tirar de agenda y le pego un toque al Antonio, que desde que está regenerado no hay quien le dé cuartel. Vamos a ver. 5, 7, 5, 7, 7 y medio. Antonio Quillo, te me viene aquí a Linares arriba 48 segundo izquierda, que tengo para ti una operación de primer grado. A por la última viaxe. Salud, Antonio Quillo, por tu amistad. Ay, me voy a hacer unos últimos retratitos de familia porque yo soy muy sentimental. Toma, platino. Papá y mamá, plata. La niña qué pequeña, guapo. mi hermanita, caoba. Cuando me haga rico, construiré una gran piscina justo al lado del chalet. Y de chicas yo me rodearé, todo me lo gastaré.
cando sexa rico. Ei ter moto, lavadora, cuarto de baño e salón. Gran pantalla de televisión e un vídeo de sensación. Por eso roubo, mango, furto violento, caixas fuertes sin parar. Abro puertas, pillo cepillos para tener más. Por eso paso de pasma, jueces y abogados, mala conciencia y honradez. Luego de un atraco robo otra vez. Vaya, Manuel, Antoñito, vaya pareja que hacemos. Hemos dejado esto más limpio que la ayer. ¡Hala! Moito gusto. Sí, señor, el gusto es mío. Adelante, chiquillo. Veña, Moreno, agüita. Uy, Anguita. Si te agachas es porque algo vos debes ser. Ven pa' acá, chaval. Cinti! Yuhu, Cintolo, que andas a facer? ¡No me trabes! ¡Quieto! ¡Que estou armado! Vaya, vaya, vaya. Estou armado. Teño poder. Esta é a miña terra. Este é o meu mar. Este é o meu poder. Vilma! Cinti! Vilma, temos manduca. Oh, Cinti! Chámame Cintolo. Oh. Querida. Oh, Cintolo, es tan valeroso, meu amor. É listo. Acabo de inventar a política. Pero eso é un marisco, Cinti. ¿Queres decirme qué diferencia hay entre marisco e política? Ai, meu querido Cromañón. Ai, un homo sapiens como a ti. Anda. Ai. Vilmiña, vamos que teño unha fame ancestral. Oh, Cinti. Vaya portor, os íberos. Xa me tiñen avisado a min os huevos que aquí había movidilla. Ei, ti, vai falar con Viriato que cando vos estades por aquí non se sabe nunca que intención traedes. Nosotros, ni jalén ni jalarén. Nosotros hace trato, barato, barato. No molesta. Molestar. Marcha de aquí, Fenicio. Lárgame aquí. Marcha, Fenicio. Marcha, marcha. Barato, barato. Barato, barato. Pásame unha extremidade. Bona. Toma, meu amor. Non me gusta nada esta xente. Nada, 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 nada. ¡Brunilda! ¡Brunilda! ¡Princesa de Camfort! Que tes, meu señor? Ai. Meu poderoso, invencible e forte, señor. ¡Parálise! ¡Anda, Brunilda! ¡Fai algo! Pero, meu señor, non serán as febres contraídas na derradeira cruzada? ¡Que va, muller! ¡Que va! Anda, vai mirar aí en Alfonso a ver se queda algo de linimento antes de que me solidifique. Ai, non, meu señor, solidarízome con vos. Non permitirei que se solidifique o meu rescatador das 7 linguas do dragón. Brunilda, déixate de florituras agora e tráeme o 3 en 1. Ai,
Mísero de min, mal pocado eu. Tantas e tantas batallas libradas para ficar así, inmobilizado con tanto ferrín e tanto ferruxe. Aquí tes, meu amor. Brunilda, os tempos non son chegados, pero un día haberá en que os defensores da cristiandade non vexamos a nosa gloria empañada por tan pesada lousa de tan... ¿Mundana? Gracias. De tan mundana vestimenta. Ja, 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 ja. ¿De qué me sona a min eso, Artús? Artús, qué revelador. De Shakespeare, quizás, tal vez, do centro, dramático, galego. ¿Qué? Acabáramos. Brunilda, nena, hay que ir a coger las entradas del Teresa Herrera, que no hay papel en el váter. ¡Ay, ja, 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 ja! ¡Ay, Brunilda! Ay, meu amor. ¡Brunilda! ¡Brunilda, al bosque! Que se quede o río Miño sen embalses, ou que perda o ancho ullo os areais, pero viño que non morra nas ribeiras, e a lamprea suba o pesco a desovar. Se perdese o sol as nubes que hai no ceo, e as flores o seu perfume color, non había ser tan grande a tristura, como aquela de quedarme sen salmón. Importasme, importame você, importe-moi, esa badabada, importas tú, e ninguén máis que you, importas tú, e tururururu. Se perdese o sol as nubes que hai no ceo, e as flores o seu perfume color, non había ser tan grande a tristura, como aquela de quedarme sen salmón. Que se quede o río Miño sen embalses, ou que perda o ancho ullo os areais, pero viño que non morra nas ribeiras, e a lamprea suba o pesco de sobar. Importasme, importame você, importe-moi, esa badabada, importas tú, and you, e ninguén máis que you, importas tú, e tururururu. Importasme, esa badabada, importas tú, and you, importas tú, que you, e tururururu. Importas tú, and you, and boo, e ninguén máis que you, que boo, que tú. Importas tú, que you, que boo, e tururururu. Sí, son orellas de burro, ¿qué pasa? Hai que ser Severo Anchoa aquí, ou que? Catedrático, licenciado. Ganei naseu. Fun o primeiro da clase en ganar estas orellas. Pero a mí non me importa, paso total de bisectrices, de directrices, dos Austrias, e todo eso. Incluso dos gringos, a mí que me vai importar a mí, que lle quemou o campo de algodón o gringo aquel, a mí que me importa. A mí non me gustan os negros, non me gustan os gringos, non me gustan nada, eu o que quero é andar polos camiños a traerle pedras aos pasearos, a mí que me importa. Para unha pregunta que me sabía, é como outro día o cuac, cuac, para jorobarme, nada máis que por jorobarme.
é unha especie de director espiritual que ilumine realmente o noso camiño. Menos mal que temos un polivalente que o mismo vale para un roto que para o descosido. Morris. Ola, boas tardes. Hoxe imos falar do orde e a armonía, orde e concerto, armonía e benestar, paz e tranquilidade. Amigos en pantalla, vivimos nunha sociedade que se move e se ordena dentro do caos, oposto ao orden. O texto dice: a liña máis curta entre dous puntos é a liña recta. Fixémonos por un momento que quere decir isto. Ben, pois que a liña recta é a liña máis curta entre dous puntos, o punto A e o punto B, a liña recta. Seguindo co que di, se nos escollemos a liña curva, daquela estaremos condenados a un tránsito maior, máis penoso, enchido de atrancos e dificultades. O libro dice que é a liña recta. Nos acreditamos no libro porque este foi escrito para que nos deprendéramos del. Porque a liña recta, por tanto, é o que convén. Por eso, nos debemos ir sempre por zoom e nunca por ñao. Porque, amigos en pantalla, hai de nós, en lugar de ires por zoom, nos entregásemos a perda de tempo que supón para as nosas existencias ires por ñao. Pois así mismo é, amigos, ben por zoom, ben por ñao, imos pola vida, porque, amigos en pantalla, uns fanno dunha maneira, sí, outros fanno doutra maneira, porque as xentes fan pouco caso da xeometría. A xeometría é fundamental. A xente confunde pentágono con octógono, cuadrilátero con poliedro. Vivimos tempos de confusión, queridos amigos, tempos de dúbida e desconcerto diante dos que temos que comportarnos con firmeza, con sosego, con tranquilidade. E sobre todo con orden, porque xa rematamos, o tempo é inexorable. Hai dúas alternativas na vida, queridos amigos, ben por zoom ou ben por ñao. Xa rematamos, queridos amigos, porque o tempo é inexorable e me despido de todos vostedes dándolle as gracias, pero non esas gracias que normalmente estamos acostumados a dar dunha forma rutinaria, gracias por isto, gracias por aquilo, gracias por qué? E non sabemos por que damos as gracias. Gracias pola chuvia, gracias polo sol, gracias por este texto maravilloso, gracias por estar aquí na televisión. Non é eso, estas sí que son gracias sinceiras, gracias que salen do corazón. Queridos amigos en pantalla, moitas gracias e ata mañá. Por eso de fumar e beber, sobre todo, como se pode deixar un de fumar. Verdade arriba? Pois, a ver. Ola, boas tardes e benvidos a nosa acostumbrada cita semanal de saúde e soedade. Hoxe ímonos ocupar dun tema que afecta tanto as persoas que viven nesta sociedade como as tabacaleiras afectan as espendurías e o mundo do mar, máis concretamente as bateas, porque hoxe, amigos, imos falar do tabaco, ese cancro que corroe non só os nosos pulmóns, senón o cerne mesmo da nosa sociedade. Por Dios, de arriba, apaga ese cigarro inmediatamente, non deas mal exemplo. Sí, o tabaco plaga social, pero tamén plaga económica, perdonen,
e cancro para a convivencia que enfrenta a nosa cidadanía, porque mentres uns para protexernos fan bandos, outros fan contrabandos, mentres uns fuman, outros chupan, e así están as cousas, de maneira que o antiguo dilema, ese dilema de pobres e ricos, ten mudado para converterse nunha dicotomía máis cruel e definitiva. A nosa sociedade hoxe divídese en fumadores e non fumadores, como na Renfe, como no Castromil, como nos aeroportos, de maneira que mentres un están fumando e dando chupadas, outro está dicindo a azafata aquí están fumando, te mete un sopapo que te enteras. Ben, pois, ben, amigos, a novedade é que dentro de pouco aquí tamén na Televisión de Galicia vamos ter un canal para fumadores e outro canal para non fumadores, de maneira que o mellor se vostede, querido espectador, chega de traballar canso, porque o mellor vostede está a traballar na mar, pois nun buque congelador para mariñeiros non fumadores, vostede chega despois dunha marea de 6 meses das botas no gran sol, onde non pudo fumarse un miserable cigarro, e o mellor chega a casa e está a súa muller ou a miña remia do catamarán e está vendo a televisión por un canal de non fumadores. Vostede pode adoptar dúas posturas: a ver a televisión sen poder botar un cigarro, ou sair fora e botar un cigarro sen ver a televisión, e tamén manda carallo coa moda esta americana. Ben, pois, señoras e señores, digo eu que na Constitución tampouco se fala de fumadores e non fumadores, non di nada con respecto a isto, de maneira que tampouco hai que correr unha cortina de fume, porque senón, a ver, que vai ser isto. Bueno, vale, chego tarde porque tuve unha serie de problemas que eu sempre chego en punto. Bueno, tampouco hai que poñerse así. Va, pa un día que chego tarde tamén manda cara. Bueno, boas tardes. E, o sinto, teñen que perdonar, pero chego un pouco tarde porque veño de facer unha sesión de doblaxe, de poñerlle a voz para as películas que salen en galego. E eu son novo nesa profesión e tuve, claro, unha serie de problemas, porque non me daba cuadrado a voz na pantalla. E ainda por riba o texto viñame longo, era un folio que non daba leído, e houbo que chamar o traductor para que fixera unhas correccións para que cuadrase e eu ya metese na boca do actor, a voz, non? Bueno, pero claro, esos son improvistos ou imprevistos que hai nesa profesión, pero bueno... veño contento porque lle puxen a voz a John Wayne, que fai de sheriff, e estou contento porque eu xa levo 3 anos nesa profesión e claro, a min sempre me gustaron as películas de vaqueiros, de pequeno, e de indios, incluso de vaqueiros e de indios, e entón a min sempre me din: non, de arriba, ti pa vaqueiros non vales, ti pa dibuxos animados, ti pa dibuxos animados leches. Porque digo eu, bueno, se eu son un profesional e non me dades unha oportunidade, mellor eu lle meto a voz a John Wayne así con aplomo e queda ben. Pero nada, me din que non. E entón, claro, levo 3 anos nesta profesión facendo de Pato Lucas. E claro, un tamén ten a súa dignidade, non vou facer toda a vida de Pato Lucas. Eso ten uns problemas de carai. Outro día fun a boda da miña irmá que se casou e claro, no medio da boda se empezaron todos os rapaces: mira, ese é o que pon a voz do Pato Lucas, como fai o Pato Lucas, que te haga de Pato Lucas, tu padre, chaval. E claro, ao final, na boda facendo de Pato Lucas ali no postre para todo o mundo. E eso non é nada. Outro día fun a unha festa coas chavalas, a unha me gustaba. E entón, claro, tamén me descubrí un compañeiro que vaya compañeiro. Se lle ocurre dicir, este é el que pon la voz del Pato Lucas, outra vez. Pon la voz del Pato Lucas, total, que eu quería quedar para cenar con unha chavala e tal. E entón acabei falando como Pato Lucas. Me dixo, simpático, sí, pero non quedou comigo para cenar. Leches. Bueno, o caso é que, claro, un tampouco pode dedicarse solo ás películas, porque entón non gana cartos como para facerse un chalé.
E claro, outro día me chamaron a min tamén para facer un traballo para Fenosa, un traballo así corrente. Entón, era unha cousa industrial para Fenosa. Claro, estaba nervioso, porque era un montón de cartos o que podía ganar. Estaba nervioso e forcei a voz. La cagué. Forcei a voz e, claro, despois non lle iba a voz para nada. E eles a dicirme, no, así non vale, así non vale. E, claro, eles dicían, bueno, sí que vale, que o Pato Lucas lle gusta moita xente. Se mandades a reportaxe aos colexios de SB, seguro que ten un éxito cojonudo e tal. E nada, me dixeron que non. Me dixeron que así, con tono de dibuxos animados, que non. E agora estou aquí que non sei que teño que facer, porque non me sale, xa non me sale outra voz, lle dando Pato Lucas, tanta leche. E claro, digo eu, que falta é profesionalidade. Ti pa vaqueiros non, ti pa Pato Lucas. Pato Lucas, que hago en la leche? Non podo facer nada. Ti a voz de Pato Lucas non podo facer nada. Toñito, corta que non me sale outra voz. Ainda que quixese non podo. Como hace el Pato Lucas? Corta. Ola, boas tardes. Pouco ou nada podemos destacar da programación semanal da televisión. Me explico. As notas de prensa que nos remiten limítanse a constatar o número de programas, tipo de programas, días a que pertencen eses programas, así como os nomes dos presentadores, etcétera, etcétera, que, francamente, non teñen demasiada importancia. Preocupa constatar, eso sí, tomen boa nota de lo que os programas se repiten cada semana. Con isto quero decir que si este xoves hai concurso, o xoves seguinte volve a haber concurso. Supoñamos que este domingo hai Santa Misa. O domingo seguinte volve a haber Santa Misa, co agravante de que, claro, os guións pois casi non cambian e teñen un guión especial para concurso e un guión especial para Santa Misa, é dicir, non os intercambian. Por outro lado, os programas informativos, claro está, limítanse a dar información. Os programas infantís parece que estuveran exclusivizados polos nenos, co que se marxina descaradamente o público adulto. Sí, francamente, elaborar unha programación de televisión non é nada sencillo, pero non por eso debemos aplaudir todo o que nos veña previamente diserido como dando por entendido que outros o farían peor. Facer televisión, insisto, é complicado. Moito máis fácil sería desfacer televisión. Con isto non quero dicir nada que se preste a segundas e aviesas interpretacións. Remítome simplemente o último que leín en El País nos lombos de McLuhan e as novas doctrinas dos comunicólogos situacionistas franceses. Claro, o que pasa en todo isto é que ti traballas de crítico, por exemplo, aquí na Televisión de Galicia, entón que pasa? Que todo o mundo está a falar de ti, entón está todo o mundo a facerche a pelota ou ven a falar polas costas. O maior problema é que cando un entra nun bar non o invitan nin a unha miserable caña. Logo están os aduladores, que son ese tipo de personas que, claro, están todo o día dando chavara, saludándote, que hai, tal, porque lle fixeches unha reportaxe na prensa que decías que, bueno, que non era malo ou que aquel programa podía pasar. E claro, estos son os sinsabores dunha profesión exemplarizante como a nosa, a dos críticos, porque, pregúntome eu, se non existisen os críticos, existiría, por exemplo, Galloso? É moito, é pouco, é dabondo? Existiría ou tería sentido Perozo? É moito, é pouco, é dabondo. Tería sentido Jesús Hermida ou mesmo Manuel López Prado ou Elena Soto ou incluso este maravilloso programa de Porto Banús? Sí, a nosa é unha profesión realmente peligrosa. Por eso, señoras e señores, por favor, escriban postais, moitas postais, cartas e todo o que poidan. Chamen por teléfono incluso a ver se me cae a min un programa que francamente non me viría nada mal. Pois pensarémolo, de arriba. E como criticas ben... Señoras e señores, firmes! ¡Ah!
a cubrirse. Que, chaval? Benvidos unha vez máis ao noso programa matutino e vespertino para cadar un corpo fino. Todo o mundo moi atento porque a la voz de ya daremos comenzo aos nosos exercicios para que vostedes se podan enfrentar a esta vida rutinaria. Ben, señoras e señores, daremos comenzo xa cun exercicio para desentumecemento de telespectadores apoltronados. Para este exercicio non fai falta moverse da butaca. Firmes! Que, chaval? Ben, comenzamos xa cos nosos exercicios. Atentos, son 3 movimentos, ya. 1 arriba, 2 dereita, 3 esquerda. 1, 2, 3, movimento de cabeza. Todos cantando conmigo. 1 por la mañana, 2 telexornal, 3 auga de verán. Vamos todos. 1 por la mañana, 2 telexornal, 3 auga de verán. Ben, firmes! Ben, imos co segundo exercicio que é de desatascamento de caries. Para este exercicio, o que tenemos que facer é coller cunha man un palillo e a outra vamos levantando pouco a pouco e as achegamos á boca. Esta con moito decoro. Tempo 1, ya, introducimos o palillo na boca. Tempo 2, localizamos a avellana. Tempo 3, remexemos a avellana. Tempo 4, chasquido de lengua, tragamos a avellana. Vamos todos, ben, acercamos a boca. Tempo 1, introducimos palillo na boca. Tempo 2, remexemos a avellana. Tempo 3, xa está localizada. Tempo 4, chasquido de lingua, movimento de cabeza. Moi ben, firmes. Que? Ben, imos xa co último exercicio desta mañá. Este é un exercicio para flexibilización de bisagras, tamén moi apropiado para adulación e pelotilleo de xefe ou patrón. Moi ben, todos atentos comigo, estamos dereitos. Tempo 1, ya. Agachámonos, usted mande, don Anselmo. Tempo 2, faltaría máis, don Anselmo. Tempo 3, gracias, don Anselmo. Tempo 4, que tal está a súa muller, don Anselmo? Tempo 5, carai, que traxe máis bonito, xa lle costaría, don Anselmo. Tempo 6, hasta logo, don Anselmo, xa nos veremos. Este exercicio pódese realizar durante unha ou varias horas hasta que aguante don Anselmo. Ben, señoras e señores, xa me despido, hasta mañá. Que non falte nadie porque tomo listo. Firmes! Moi boas tardes, señoras e señores. Todo está disposto para a Xornada Mundial da Xuventude que terá lugar no Monte do Gozo, presidida polo Papa. Como lles decíamos, todo está disposto para que milleiros de peregrinos, centenares de milleiros de peregrinos, recibirán a súa santidade Xoán Paulo II. Segundo fontes de protección civil, todo está previsto e contemplado para garantir a seguridade dos numerosos, dos milleiros de centenares de miles de peregrinos que acudirán a Santiago, no Monte do Gozo. En Santiago de Compostela, meta final de centenares de milleiros de miradas de millóns de peregrinos que desde diversos lugares, desde todos os puntos do orbe, acuden a celebrar unha xuntanza. Un encontro ecuménico que, presidido pola súa santidade o Papa Xoán Paulo II, terá lugar en Compostela no Monte do Gozo ca presencia de centenares de miles de xóvenes de todo o planeta. Ola, boas tardes. Son Ramón da Riba Asociados. Ben, pedíuseme que dese a miña opinión sobre o estado da cuestión do deseño tanto gráfico como industrial en Galicia, ou seña aquí. Para empezar, direi que eu formeime fora, máis concretamente en Cataluña. Despois marchei a Nueva York, ou Nova York, onde teño un apartamento nunha rañaceos que é onde eu fago os meus traballos continuamente de cara ao ano 93.
paso olímpicamente do 92, aínda que sexan as Olimpiadas. Eu fago os traballos para o 93 e, ademais, nin sequera me presentei a ese concurso restringido que fixeron para autores. Ben, queridos compañeiros, temos aquí hoxe un obxecto que merece a nosa atención crítica de hoxe. Trátase de un audaz e práctico filibostrio. É un filibostrio anovador, non dá luz. É un filibostrio anovador que non dá luz. Porque tampouco se trata de ser literal. Todos estamos xa cansos de ver filibostrios lumínicos. Este sorpresivamente carece de luz. É dicir, que non se trata dunha lámpara, nin se trata dunha simple linterna. Ben, o autor son eu. Eu e o meu equipo, que tamén é meu. Este é un detalle anecdótico no que mesturei unha linguaxe conceptual lisa cunha vontade decidida de elaborar un artefacto perfectamente disfuncional. Explícome, para que serve hoxe en día un filibostrio? Para nada. Francamente non tería utilidade, pois fora das páxinas de estilo dos suplementos dominicais, dos rotativos de grande tirada. Eis o reto que nos marcamos eu e o meu equipo, que é meu. Ben, confeccionar un filibostrio multidisciplinar perfectamente carente de función, e o resultado é este. Neste filibostrio xunguimos a estética da mampara e a alcaiata. Tiramos de línea por acolá, esta esquina de aquí tamén está de máis, pero podemos meter, por exemplo, un toque Badhouse e incluso unha virguería por esta outra parte de aquí para premio en Barcelona. Moi ben, este filibostrio que ven vostedes aquí, este o poden coller en todas as tendas, aí o tendes, nas tendas, porque estes filibostrios o que pasa é que se empezan a fabricar en serie e son dun precio pois bastante asequible. Xa non se me ocurre nada máis, porque me chamaron ademais así apuradamente, non se me ocurría outra cousa que traer o filibostrio aquí. Bueno, Toñito, que valió? Bueno, pois ala, cortando, que teño que largar un cartel aí para o centro dramático que están esperando para estrenar. Ola, son Ramón R. de Arriba e este é o Verán. Sí, unha estación que se caracteriza pola presencia de numerosos turistas que invaden a nosa comunidade autónoma. Numerosos turistas e bañistas procedentes, como non, da auténtica comunidade económica europea, que escollen esta comunidade autónoma para pasar as súas vacacións. Sí, señores, como decimos, milleiros e milleiros de turistas que invaden as nosas vilas e que representan unha inyección económica importante para todas estas vilas da costa. Pero para que vostedes se enteren moito mellor do que o verán, vamos a intentar abrir plano para que todos vexan eses bañistas. Cámara, por favor. Como decimos, milleiros e milleiros de bañistas que invaden as nosas praias. Vamos, centos e centos de bañistas invaden as nosas vilas, as nosas praias para pasar as súas vacacións. Unha dúcia de bañistas que invade esta praia para pasar as súas formidables vacacións, porque este é o verán. Vamos, aqueles 3 bañistas que hai ali que acaban de invadir a nosa praia para pasar as súas vacacións. Toñito, corta aí. Home, pero que pasa? Que me meta eu na auga, que me teña que mollar os pés, o mellor agarrar un catarro criminal, unha pulmonía, unha neumonía, se entera a miña nai vos monta un Cristo, pero que aparte, ter que poñer eu os bañistas, eso xa ten un morro, Home, así palmo pasta, teño que traer os bañistas á playa, teño que traer todo. Que fale con quen? Que fale con produción? Non, vos sodes cojonudos, todo arreglades, que fale con produción. Poñede vos os bañistas, eu estou aquí para retransmitir. Bueno, mira, vamos facelo como eu digo, Cando eu diga 5 e dentro, facemos a presentación, vale? Volvo a posición, vale? Cinco e dentro, Va, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ola, son Ramón R. de Arriba e este é o verán. Corta.
Bueno, vale. Agora o que tens que facer, Toñito, é meter imágenes de bañistas de Sanxenxo, todas as que queiras, vale? E logo metemos unha voz. Que pasa? Non hai escola? Veña a estudiar galego por aí adiante, home. Te fastidia. Logo, o que facemos é meter unha voz en off e queda cojonudo. Pero agora fago a despedida eu, A ver se nos aclaramos, vale? E para facer a despedida volvo a contar 5 e dentro, Bueno. Vale, posición 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dentro. Moi boas tardes, son Ramón R. de Arriba e isto foi todo para Porto Banús. Isto vai quedar que nin diola. Ola, moi boas tardes. Comenzamos hoxe no noso programa unha nova sección cultural. Unha sección que tentará chegar a todos vostedes a poesía inmortal, nas mellores voces de todos os tempos. Para comenzar hoxe con esta nova sección, temos preparada unha grabación efectuada xa fai anos o maravilloso poeta Pepe Pronceda, autor de innumerables obras impublicadas e que hoxe nos deleita coa súa versión lírico-épica dun dos grandes éxitos da poesía anfibia. Con 10 cañones por banda, viento en popa a toda vela, no corta el mar, sino vuela un velero bergantín. Bajel pirata, que llaman por su bravura el temido, y en todo el mar conocido del uno al otro confín. La luna en el mar riela, en la lona gime el viento, y alza en blando movimiento olas de plata y azul. Y va el capitán pirata cantando alegre en la popa. Asia a un lado, Europa al otro, y allá en el frente, Estambul. Para o poeta a memoria é como un touro de lidia. Como non recorda o texto, este gicho se la aspira. Abur. A ver, chaval, aprieta o cudello pedal. Pon aí un Campari con soda. No, de eso non temos. Pois pon un Campari. Tampouco temos. E soda? Hai soda? Non. Bueno, pois pon calquera cousa. No, de eso tampouco temos. Pois pon aí entón un Campari con soda. Como? Hai Campari? Ah, sí, Campari sí. E soda hai? Oh, soda tamén. Pois aquela por unha banda pon un Campari. Pola de Leiño? E pola de Lestroben pos unha soda, que logo se fa hueva mezcla. Campanas de Bastavales. Sapo, sapo. Sapo, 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 posible. Mira que manda carai. Pero me cago en Franco Bate a Totoño. Pero que faltamos, me cago en 10, perdigo o chollo. Tempo había que non te veía, que bonito, que bonito había que non te veía, que bonito, que poético, Artista, que eres un artista, o longo lombo do lobo. Por que non o escribimos? Pero que te faste aquí, chaval? Boa, eu aquí, pois, traballando, cousas menores, chitón. Este é un cliente habitual, este anda sempre a escribir. Pero que estás a traballar aquí? Aquí. Aquí mesmo? Con él. Con él, aquí no bar? Aquí no bar. Pero no bar. No bar, na cafetería. Pois non, que faste aquí? Bueno, o que pasa é que a veces estou no bar, a veces estou en informativos, a veces estou en deportes, depende, cambiando el temporal. Xa controlo eu como o chollo. Bueno, sí. Veseche ben, non van malas cousas. Langarillas. Levo un tempo na privada, xa levo un tempo. Non publicito, tonterías, nada. De chollo, nada. Pois eu aquí, de veraneo.
Bueno, que tal, hombre? Bueno, home, eu vou tirando. Alégrame de verte, que? Pero que pasa? Vas quedar uns días por aquí? No, teño que marchar esta tarde, vou pa Madrid, estou facendo unha pinícula preciosa, teño que zumbarme a protagonista. É a de o alienígena, esta nave espacial, Kim Basinger, 9 rebajas e media. Oh, ti coas oportunidades sempre tuveche sorte. A película cojonuda. Bueno, e este chaval que fai? Este está sempre no bar escribindo. O terceiro, Eu que sei, do terceiro, do cuarto. Bueno, Toñito, por que non cerras o chiringuito e marchamos a xantar? Invito eu. Ahora sí que non podo, veñen os jefes. Invito eu. Agora sí que teño que quedar aquí. Bueno. Pero bueno, caramba, que si te vas quedar por aquí xa coincidiremos. Daquela xa nos veremos, non? Xa nos volveremos a ver. Malo será. Malo sería. Malo será. Malo será, que bonito, malo sería. Bueno, Toñito, macho, e este todo que... Hasta logo, este está escribindo aquí. Xa nos veremos, Toñito. Chao, cuidado que me engancho. Arre, cojo no Vai principio. por aí, terremoto, que ainda me vas facer perder o chollo outra vez. Este era un chaval cojonudo, botouse a perder. O que é a vida, por culpa dunha muller. Queres un Campari? Vale. Que? Nada, aquí eu non teño nada que dicir. O que pasa é que vai unha calor, Toñito, vai unha calor de carai que non se pode traballar nin nada, non hai nada que dicir, non hai noticias. Bueno, noticias sí, porque a prensa sí que sale. Como teñen aire acondicionado, pero aquí non hai aire acondicionado, non hai nada, con esta calor non hai quen traballe. Non hai ideas, vamos. O único que pode facer é ler a prensa, si tal. A ver, Toñito, produción, a prensa. Gracias. Amable. Bueno, pois, como lles decía, vamos a botar unha ollada á prensa. A oposición, Cangas, a remedios. Cangas, dimite a oposición. Como vai dimitir a oposición? O mellor, ao final dimite a oposición. 8 palestinos, nada. Mira, Ruiz Mateos, envenenado. Envenenado está o goberno, desde que elixiron a este. Non, desde logo, o elixen e agora di que está envenenado. Bueno, a Consellería, mapa sanitario. Isto tampouco ten interés. Detido un pirómano en Outes. E, home, se non, a este xa o detiveron 3 veces. É a cuarta, polo menos, que o deteñen. Pero el sigue prendendo lume a todo. Mira, Teis necesita unha maior ayuda por parte del Ayuntamiento. Teis, un barrio cojonudo. Nacín eu aí. Saludos para todos. Que non teño nada que dicir, o sea que isto é un... Bueno, en fin. Mecanizados, Bermúdez, pistones, cojines, cojinetes, válvulas, isto tampouco ten interés. E agora isto, mira, isto sí, ves? Mira que noticia máis. Seguen chegando peregrinos a Santiago. Home, é que nes iban vir a Santiago, máis que peregrinos. Bueno, vamos a ver. E mira que cando chego do Papa, a min se non me deixan salir de Santiago, monto un Cristo, Home, non me vou quedar aquí, remedios en Cangas tirada. Bueno, Talleres Moreiras. Isto nada, isto é cultura todo, cultura, non interesa. Mira, rogad a Dios por el alma de... Me cache en la mar, me ixide. Que me dis, Palmouna? Ainda estuve onte pola tarde con el. Estaba tan pancho, estuve falando con el. Non, desde logo, non somos nadie. Coño, Maroño, outro que palmou. Está palmando a todo o mundo, o pai do Otero. Este en accidente. Dios, é Casteleiro, o do bar. Bueno, a este se lle veía vir, porque era unha esponxa este, vai conservado un alcohol de carajo para outro mundo. Bueno, eu desto xa non quero saber nada máis. Mira ti, palma todo o mundo. Non, coa calor que vai, desde logo. Toñito! Toñito! Estás aí? Toñito! Non me vaciles, estás ben? Toñito! Outro que apalmou. Non, Toñito sí que non apalma. Aquí non apalma nadie. Bueno, que, Toñito? Non me vaciles con esas cousas. Que, non hai nada que dicir tampouco. Bueno, pois, mandádeme o suplemento. Produción, o suplemento. Ala, gracias, amable, outra vez. Bueno, xa vamos pillaos de tempo, o suplemento queda para o próximo día,
Hola, boas tardes. Teñen que perdonar, pero é que estou aquí marisqueando. Estou quitando algo de marisco. Xa saben quen son Ramón de Arriba. E ando marisqueando por aquí porque, claro, isto é unha mina, isto é un chollo impresionante. Mire, aí vai unha meixa, unha navalla. Sí, señores, aquí hai de todo. Hai a meixa grande, a meixa pequena, a meixa grande ve a 200 a docena, a meixa pequena ve a 150 a docena, pero tamén é boa. Aquí nesta terra temos de todo, temos navallas, temos lapas, temos croques, aí vai, outro trozo de navalla para dentro. Sí, señores, hai que vivir a españolear hasta enterrarnos en la mar, como fan os turistas. Sí, home, sí, bueno, mira, aí ven outra, vaya chupe, aí está, esta era pequena, ve a 150 docena. Esta noite vai cena por todo lo alto, polo norte, sí, señores, como debe ser, porque aquí temos de todo. Digo eu, que moitas veces se fala na televisión, na prensa do marisco, que se non hai marisco, que se a veda, e total aquí hai marisco para todo o mundo. Recordo eu que, por exemplo, vai un a comprar zapatos e xa non chega a comprar os zapatos, porque tal como vai pola calle empeza a ver todos os escaparates, pois con cegalas, con centolas, con ameixas, con croques, con navallas, o sea que aquí hai marisco para todo o mundo. E se non, miren para cá, miren para cá. Bueno, si a ver, aí vai, outra navalla por aquí. E aínda verá máis. Ala, bueno, outro de batea. Non, si nesta terra hai de todo, señores, hai de todo, que yo digo eu. Bueno, creo que xa teño suficiente. Tampouco vou fastidiar as uñas. Toñito! Toñito, que? Vai, empezamos, De que vai o programa hoxe? Do furtivismo? Sí, o texto xa teño memorizado. O texto empezaba con aquelo de unha amenaza, o furtivismo, unha amenaza para o noso marisqueo. Un peligro para Galicia. Multas maiores. Déxame apartar isto e empezamos. Hola, boas tardes, son Ramón de Arriba. Como sempre, o Ramón R. de Arriba. Aí o teñen. Hola, amigos, teñan vostedes moi boas tardes e sexan benvidos ao noso mini programa concurso de todos os días que casualmente damos comenzo hoxe. Sí, este é un mini programa concurso de todos os días no que todos vostedes, queridos espectadores, poden chamarnos e preguntarnos o que lles pete. Sí, xa en directo imos ver se temos a primeira chamada. Ring, ring, sí, hola, hola, sí. Hola. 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 Que? Hola. Hola, que se lle ofrece? Mire, eu chamo de Cerceda e quería saber a que hora dan o partido do Celta. O do Celta, pois ás 8 do Serán. Do que? Do Serán. Serán? Sí, serán 11 polo Celta, con suplentes aparte, e polo Milán serán 11 contando os suplentes. Mire, si é tan amable, podería dicirme como van? Ai, de momento van empatados a ceros, Vale, moitas gracias. Podo empezar xa coas preguntas? Adiante, adiante. Vale, moi ben. A ver, dígame, en que capital galega hai unha ponte que dá auga quente? En Pontevedra? No, en Pontevedra non. Non? Pois en... Me pode dar unha pista? Hai unha fonte romana. Unha ponte romana? Sí. Se hai unha ponte romana, en Lugo? En Lugo non, tampouco vale. Fonte hai, pero auga quente, deso nada. Pois, imos ver, se non en Lugo, Coruña. Tampouco, chaval. Quédache unha oportunidade. Me pode dar un segundo? Sí. A ver. Veña. Isto... Vamos pillados de tempo, Sí. Con agua quente en Ourense. Excelente, amigo, en Ourense. Trátase da celebérrima Ponte das Burgas. Pode pasar cando queira polos nosos estudios a recoller o premio. Gracias, moitísimas gracias, de todo o corazón. Sí, xa sei, 50.000, vale, gracias. Sí, pasarei, gracias. Bueno, Toñito, eu non sei se isto era así, Porque para min que íbamos ao revés. Vamos outra vez. Porque non sei se teño que chamar eu ou me chaman. A pensalo ben, a observar as cousas con intelixencia
e dis que vai ser crítico de cine. Hola, boas tardes. É que teñen que perdonar, vonlle o gozaba. Acabo de chegar precisamente do maravilloso Festival Cinematográfico de Cannes en Francia. Supoño que todo o mundo coñece o Festival de Cannes. Ben, este foi unha interesante edición que se celebrou en Francia e nesta edición traio un feixe, un fato, queremos decir, de novidades. Ben, novidades anovadoras, por suposto. Como a que ven da man do realizador turco Omar Negro. Moi coñecido na súa casa a hora de xantar, este Omar Negro, turco, el, apresenta o seu derradeiro traballo, que é tamén a súa ópera prima, como tamén acabara aquí con o famoso Óscar Ladoire. E entón, el presenta un film que se titula Todos os fillos de Onam, drama de gran intensidade, narrado, eso sí, narrado moi lentamente, pero cunha metraxe de varias xornadas, inda que tamén hai que dicilo, a versión comercial durará somente 7 horas. Ben, continuando, o protagonista é que, como acabo de vir de alá de o protagonista este do film turco, como lles digo, pois é un protagonista que é Omar Negro, que vai... o protagonista é un actor turco, por eso non me salía o nome, que non se lle coñece por aquí, por Galicia, que é Turgut el Bonzal, pero que esta longa metraxe vai empezar a pasarse xa inmediatamente por todas as carteleiras de Galicia, que tampouco son moitas, non? Ben, este interpreta na película un soldado que padece o nanismo incurable e chega a convertirse en home de palla do sultán de Capadocia. A película cuya acción desenvólvese no ano da pera, pois xa ben premiada por distintos galardóns no seu país e precedida dunha exitosa acollida por Afganistán, Albania e Mongolia exterior. Esta é unha película do ano da pera que xa pasara por todo un montón de carteleiras. Ben, o cine español, e isto é importante tamén, o cine español estuvo representado, como non, nesta edición de Cannes, pois por José Sacristán, Florinda Chico e Ana Belén, ademais que fan de director, de realizador e de iluminadora. Sí, isto é importante decilo, Ana Belén xa era o que lle faltaba, aquí preséntase como unha gran iluminadora no mundo cinematográfico. O equipo de luces opón ademais Víctor Manuel, vello conocido dela. Ben, a representación española tamén foi con outro título, El Bosque Animado 2, que narra as desventuras dun poseso nos bosques de Galicia, como suele ocurrir coas películas galegas, que sempre hai estes personaxes. E este acaba por enamorarse da sobrinha dun crego que morre asesinado por un guerrilleiro escapado dos carlistas. A película esta, inda que parece estar filmada en blanco e negro, isto é increíble, parece estar filmada en blanco e negro, a película foi filmada toda en cor, o que a emparenta can tradición do cine galego, que tamén acude nesta edición de Cannes deste festival co título O Cadaleito, terceira parte do realizador Miguel Calvelo, xa coñecido dos espectadores pois polo anterior traballo. E a comedia Vengo de comer con Antonio Simón, gañadora de varias merecidas subvencións. Isto polo que representa a representación galega en Cannes. Ben, que lles podería decir? Que tamén houbo cine vasco importante en Cannes. E o cine vasco presentouse neste festival coa ópera prima do realizador e cineasta de Donostia, como non, Jon Castañeta, que nos ofrece a interesante obra de ambiente rural del caserío Me Fío, tamén moi apropiado para os vascos. Este é un drama lácteo gandeiro que insólitamente acaba ben. Normalmente os films vascos acaban mal, pero este acaba en matrimonio entre o protagonista masculino Josechu, el vasco, e a protagonista femenina Amaya. Esta, recordarán, bella coñecida de todos vostedes polo grupo musical Necedades.
E polo que se refire ao cine en televisión, pois que lles podería decir? En televisión aquí vostedes poderán ver todo un montón de reposicións, é dicir, que eu recomendaríalles que colleran a prensa de fai bastante tempo e entón, por exemplo, engadirlle 90 días máis o día en que salen as películas, seguro que dan no cravo. Ben, eu xa me despido de todos vostedes porque agora sí que marcho con grandes dietas para o Carballiño, que esa é outra. Ola, boas tardes, señoras e señores. Celebro estar de novo con todos vostedes na televisión de Galicia, que é a televisión de aquí. Porque estamos na comunidade autónoma galega mentres non se demostre o contrario. Ben, moitos de vostedes xa me coñecen, pero presentareime de novo por se algún se incorporou recentemente como telespectador da televisión de Galicia, que é a televisión de aquí, porque estamos na comunidade autónoma galega mentres non se demostre o contrario. Sí. Ben, pois entón, o meu nome é Amancio Prada, estou aquí para solucionar calquera problema que teñan nas súas vidas, como se se tratase de un defensor dos televidentes. Sí, vale. Sí, o meu nome, repito, é Leopoldo Calvo Sotelo e a partir de agora mesmo xa poden chamarme en directo ao seguinte teléfono. Tomen nota. 9, 5, 4, 3, 2, 1. Repito. 5, 2, 1, 3, 4. Sí. Vale, xa estamos esperando a primeira chamada. Sí, parece que xa temos a primeira chamada. Vamos a contestar inmediatamente. Hola, sí. Sí. Si, non, pero agora non podo falar de... Por que non me chamas a outro teléfono? Agora estou traballando. Vale? Non, pero agora é que me estás chamando en directo, estou aquí, sí, dando o informativo. Non, agora non me podes... Chámame o teléfono que teño ali no despacho. Vale, sí, un bico, vale. Sí, isto, caramba, é un fallo. Era a miña muller chámase Remedios, todo o mundo a coñece por Reme, é de Cangas, profesión ATS e agora traballa en Povisa. Sí, Reme, como a chama todo o mundo, vai de Cangas a Vigo no catamarán todos os días a traballar. Ela colle o catamarán en Cangas para ir a Vigo. Despois, en Vigo colle o catamarán para volver a Cangas. Sí, vai e ven todos os días no catamarán, de Cangas a Vigo e de Vigo a Cangas, excepto os sábados, que entón si salimos a tapear algo por Beluso, a tomar unhos viños e tomar algo, pero en fin, supoño que estas son cousas que non lle interesan a moitos de vostedes. Ben, amigos, caramba, xa non temos tempo para máis chamadas por hoxe, pero non se preocupen vostedes porque poden enviarme unhas postais, saudarme pola rúa, invitarme a unhas cañas ou a tapear algo. Sí, non se preocupen, a popularidade é así. Entón, xa saben, se me ven pola calle, eu xa me despido hasta mañá. Entón, hasta mañá. Hasta logo. Rematamos. Sí. Encontrar una teta de la 20.000. ¿Qué, Toñito? ¡Toñito! ¿Vai de continuidade? Sí, vale, cando queiras. Sí, vale, estamos no aire. Sí? Moi boas tardes, señoras e señores. Póñanse cómodos porque de seguida dun xeito totalmente altruista e desinteresado darémoslles conta dos programas que non poderán ver na televisión de Galicia nin hoxe nin mañá.
non nos chamen, non estamos. Atención, ás 12 da mañá, remate das emisións. Música local para pianista artrítico con comentario de texto a cargo de Robert Redford con Al Pacino no papel de Robert De Niro e Ana Belén como Valle Inclán. Robert Redford en Al Pacino e Valle Inclán en Ana Belén. Despois ven a hora das flexións en directo desde o Gimnasio Municipal da cidade olívica, tamén con comentarios color, cinemascope. Sí, vale, para todos os públicos. Inmediatamente despois, explosións en directo a cargo de Pirotecnia Román do Carballiño ou de por alá, por Leiro. Paréceme. Despois ven a hora do deporte extraordinario, concurso a xogada do Pailán incluindo un instructivo apartado de patadas, agresións diversas a colexiados e faltas merecedoras de expulsión. Despois ven logo na cine na madrugada, eso das 4 da tarde co interesante film Colegiadas en la intimidad. Vale, sí. Despois ven básquet a continuación. Para os máis cativos, minibásquet. E derradeiramente na programación de noite, básquet para adultos. Despois logo deportes e para comenzar as emisións do día seguinte, pois o mundo do básquet. Resume por vía satélite das xogadas máis interesantes acaecidas nos 5 continentes. Vale, sí. Disculpen un momentinho. Unha urxencia. Tomaron nota, pois isto é todo. Permanezan atentos, moitas noites, boas gracias. Outra vez. Hola. Boas tardes. Aquí estou de novo. Non estou nada ben hoxe. Non estou nada ben. Pero nada ben. É un deses días marcados, un día negro. Levanteime pola mañá, para de marear. Levanteime pola mañá xa mal. Levanteime cedo pola mañá. Porque onte pola noite fun cear cuns amigos que non veía desde a mili. Entón, claro, despois de cear fun tomar unhas copas, un gin tonic, medios whiskies, porque se tomas whiskies enteiros é peor e con medios vas aguantando. Vale. Despois de cear, pola mañá levántome, veño para cá, chego a Pontevedra co coche e en Pontevedra un atasco increíble. Está lá o miña un fulano con GTX destes 6 válvulas e un calor que abafaba, estaba coa música dos chunguitos a todo meter e a tocar o claxon. Un calor que abafaba no coche e eu, claro, baixei do coche e fun directamente a él, peteille na ventanilla, entón lle dixen a ver se baixaba a música, porque eu non aguantaba o calor, ademais estaba mal. Total, que baixa o fulano do coche, nada máis verme, así, larga un sopapo
pero un sopapo tremendo, quedo ali tirado sin explicarme nada, chega un dun camión, o do 6 válvulas era de Fornelos, levaba unha pegatina no coche da Sensation, da discoteca que é a discoteca de Fornelos. Teño calado. E entón baixo do camión e claro, me defendeu, me veu así ao lado das 6 válvulas, o do camión cojonudo, pois me defendeu, pero se liaron os dous, eu collín xa, viñen pa cá. Estou mal, Bueno, total, que chego por Carracedo co coche, pincho unha roda. Baixo do coche, pregunto se hai teléfono, chamo a Televisión de Galicia, que é a televisión de aquí, da comunidade autónoma, porque eu tiña que vir a traballar. Total, que non había, o teléfono non funcionaba. Eran as 4 menos cuarto da tarde e eu tiña que estar aquí ás 4 da tarde exactamente. E entón, chego tarde, non fago máis que entrar por seguridade, xa me montan unha bronca todo o mundo e ademais toda a xente por aí. Que, chaval, traballas na Televisión de Galicia, como vives, como te lo montas, que, vaya vida, me gustaría ser como a ti, e tal, e todo o mundo a rajar, aquí, porque todo o mundo ia a rajar, rajaba eu a máis de un. Estou fatal, Sí, estou mal. Toñito! Que? Se non me das noticias non vou estar a inventar eu aquí todo o telediario. Vale, continúo de novo. Estou fatal. Hoxe pola mañá me levantei, un día negro, xa me levantei pola mañá, que onte fun cenar con uns amigos, e entón, despois da cea, tomamos un gin tonic medio... Ola, boas tardes, amigos. Moitos de vostedes cecais pensen que o verán, tempo de ocio por excelencia, como decía Pondal, é unha época do ano na que, como escribía Rosalía, hai que ir á praia e esquecerse. Hai o esquecemento que tanto cantara Curros Enríquez, esquecerse dos problemas. Pero non, como ven Suliña Ferrín, no verán tamén hai que mollarse. Por eso, hoxe temos preparados toda unha serie de libros pequenos de bolsillo que todos vostedes poderán levar tanto ao campo como á praia. Para escomenzar, voulles presentar este fermoso poemario. Non, este non é. Voulles presentar este outro tampouco é. Este sí. Este, señores, este é mierda. Apicultura e sociedade. Teñen que perdonar, pero foi un despiste. Este sí, este é un interesante manual para a obtención de máis e mellor mel nos nosos panais da nosa terra. Este libro ten 123 páxinas a toda cor, vai en letra pequena e ten santos. Este autor promete. Ben, que pase que me presentan tantos libros, todos estes dixen que non nos puxeran aquí. Toma, Diana. Vale, Carlos, foi unha broma. Ben, pois continuando con todas as novedades que temos aquí presentes, Toñito, a ver se avisas en producción que me teñan todos os libros por orden, porque despois o espectador naturalmente dase de conta de todo. Estou buscando aquí o libro que lles quería presentar, un extraordinario volumen. Aquí está, sí, este libro, este é un extraordinario volume tipo ensayo sobre a xeneración Nos.
e a hixiene bucal, naturalmente, un interesante e anovador estudo sobre o grupo Nósea Correcta Profilaxis Odontolóxica realizado polo profesor Loureiro Lourido, a quen xa tiveron vostedes ocasión de ver nos 7 derradeiros programas, así como en toda a prensa, radio e televisión. Ben, o que pase que agora tiña eu preparado para presentarles aquí o que ocorre é que, sí, xa sei, temos tempo para máis, o que non temos son máis libros e francamente é triste construir unha cultura con esta produción literaria. Boas tardes. Moitas gracias, son o portavoz da Riba. En primeiro lugar, moitas gracias pola súa presencia en nome do meu partido. Como lles comunicáramos, comparecemos inmediatamente como primeira forza política que ofrece un avance dos resultados desta última confrontación electoral. Datos que nestes momentos siguen chegando porque o reconto é este. O reconto é este. Ben, agora vanme permitir que cambie a chaqueta. Acábanme de pasar estes datos nos que nos acaban de facilitar os últimos datos chegados do Ministerio. Datos que indican, e isto é importante, que os demais partidos suben ou baixan. Ben, seguindo estes datos que nos pasa o Ministerio, os partidos maioritarios teñen máis que os minoritarios. E segundo estes datos tamén do Ministerio, os partidos minoritarios teñen menos que os maioritarios. Ben, debo sinalar, a espera de que se reúna a dirección do noso partido, debo sinalar, repito, que isto é algo normal en política. Ben, como lles iba dicindo, isto é algo normal en política, normal, natural. Xa o decía eu, non presentedes a fulanito que non arrastra votos, non metades a Carracedo por Ourense que ten un marrón que nin diola, pero claro, despois todos son problemas e agora todo o mundo a botarse as mans á cabeza, como cando éramos pequenos, era un pirata por su bravura el temido, que claro, agora o que ocorre que todos son frases como xa virán tempos mellores, etcétera, etcétera. Pois nada, tranquilos, agora que cada un aguante da súa vela e aquí non ocorre nada. Eu dou por cortada esta roda de prensa e non pasa nada. Ricardo, para de dormir. Que, macho? Na emisora que está todo coberto? Tes o teléfono de Ricardo, de Arturo? Sigue ali. Pois non había pa unha colaboración pequena ali na emisora que podía ir eu. Vale? Que? Sí? Bueno, pois ala. Agora todo o mundo, eso sí, poden pasar a tomar uns canapés. Temos tortilla, temos chorizo, temos xamón, temos viño, temos auga, con gas e sin gas, etcétera, etcétera. Sin comentarios. A jalar todo el mundo. Bueno, pois xa ben, non sei se sería...